Bueno, bos días a todos e a todas. Bos días tamén a todos aqueles que nos están vendo en streaming. Imos a dar comezo ao pleno extraordinario de data 29 de xaneiro, ao pleno ordinario de data 29 de xaneiro de 2026. Vamos a pasar á primeira parte da orde do día, que é a adopción de acordos. O punto 1 é a aprobación de actas anteriores. No punto 2 dáse conta dos decretos de alcaldía e asuntos varios. E pasamos ao punto 3, que é a proposta de alcaldía post 2026. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do Goberno Municipal. Ben, bos días. Pois teremos esta proposta, que é unha proposta sinxera de comprender, porque realmente dedicamos todo o que é gasto corrente. Vemos que hai dúas achegas de 2025-26, 284, 266.000 euros, que fan un total de 552.000 euros que dedicamos a gasto corrente e que, bueno, pois na elaboración dos orzamentos decidiremos definitivamente que se van a dedicar e nos veñe moi ben para cadrar os orzamentos este ano. No plan complementario, pois levamos unha proposta que veremos se é posible executala ou non en función da cuantía que chegue co posto adicional, que é a reforma do Parque Infantil do Castelo, que consideramos pois moi necesaria porque é un espazo de ocio para as persoas máis novas e que ao final é un servizo tamén para a xente que ten fillos e fillas, e queremos que chegue un momento de darlle unha renovación, un lavado de cara, máis que eso, prácticamente un parque infantil novo. Vemos que é unha cuantía de 220.000 euros considerable e que pensamos que é unha demanda da ciudadanía, porque, bueno, pois a nosa compañeira concelleira de Servizos Municipais, Estefanía, pois que é a responsable deste proxecto, pois recibimos continuamente queixas, solicitudes, suxestións de mellorar o parque, e dando resposta a esas solicitudes, pois vai este proxecto, que xa digo, dependerá da contía do plan adicional, si seremos finalmente capaces de executalos este ano ou non. Ten a palabra o señor concelleiro de VIP. Sí, bos días. Nada, simplemente comentar que vou votar a favor. Lóxicamente quero unha vez máis tamén agradecer á Diputación polo plan, porque desde que estou aquí de concelleiro de Facenda todos os anos a cuantía sempre se foi incrementando, entonces é moi de agradecer, e tamén é moi de agradecer que nos permita pois ter a flexibilidade suficiente para decidir si o metes en obras, en servicios ou no que o Concello considere. Respecto da obra que vai no complementario, creo que é unha obra que todos estaremos de acordo que é unha obra demandada. O parque ten moitísimo uso, non é que teña bueno, non é que sea demasiado vello en canto anos, pero é verdad que todo ese uso continuado pois sí que fai que a veces xa simplemente pois o que son os arreglos ordinarios de mantemento pois se fan insuficientes. Entonces, bueno, creo que nos vai quedar si ao final, como ben comentou o portavoz, a cuantía suficiente no complementario, creo que vai quedar un bo proxecto feito ou solicitado por Estefanía. Creo que é un proxecto que vai quedar un parque pois chulo e moi renovado, e penso que tamén é necesario e merecémolo. Bueno, en principio por agora nada máis. Señora concelleira do PSOE. Ben, bos días. Pois nada, unha vez máis agradecer, como non pode ser de outra maneira, pois á Diputación, non? Como xa dixeron os meus compañeros que acaban de falar, por facer estes plans tan necesarios para os concellos. E, bueno, decir que estes plenos últimos que estamos tendo, todos son para traer pois fondos para o noso concello e para que tamén a Diputación enseñar como nos comprende aos concellos e que nos permite mover pois eses cartos a donde nós vexamos que máis o necesitamos. Entón, ese agradecemento, unha pena, decir que unha pena que a Xunta de Galicia, ou vou a decir sempre en cada pleno, que non faga este tipo de plans, porque realmente sería a administración que tamén tiña que estar cercana aos concellos, e pola contra, pois como veremos máis adiante, pois non cumple nin sequera coas súas obrigas. Entón nada, vou votar a favor e agradecer a Diputación da Coruña. Grazas. BNG. Eu sento, despois de escoitar aos compañeros, vou máis repetir, pero penso que hai cousas que son fundamentais reiterar e decir, non?
O portavoz falaba de cadrar orzamentos. Bueno, pois cadrar orzamentos, que pode ser algo de maneira contable, o que hai un pouco que explicar e decirlle á veciñanza que estos vai servir para financiar pois diferentes actividades e programas de gastos, como poden ser servicios, etc. E eu, como decía tamén a voceira do PSOE, estaría moi ben que outras administracións, que incluso teñen máis competencias, que nós estamos asumindo impropias, como pode ser a Xunta de Galiza, pois mirara como está gobernando o que a Diputación da Coruña, dunha maneira obxectiva, equitativa e igualitaria, onde todos os concellos, cando menos desta provincia, somos iguais. E isto hai que decilo machaconamente, porque pensamos que é un prexuicio para os concellos galegos cando administracións como a Xunta de Galiza, pois, non gobernan desta maneira. Gracias. Pepe. Buenos días. Bueno, traen ustedes una propuesta de un plan de obras y servicios donde no incluyen obras y servicios. Donde nuevo, como están haciendo recurrentemente últimamente, siempre lo dedican a gastos generales. Nosotros vamos a abstenernos porque entendemos que realmente lo que tiene que haber es opciones, no gastos sin definir para hacer no sabemos qué. Pero bueno, bienvenido sea el dinero y realmente, como hemos hecho siempre, no nos vamos a oponer nunca a ninguna actuación del POS, aunque entendemos que hay otras más prioritarias de las que ustedes no definen. Gracias. Concelleiro portavoz. Bueno, é difícil que poda saber eso se non as definimos, pero bueno, o van a explicar, nos vai a permitir investilo máis cómodamente, distribuindo como nos parezca oportuno nos orzamentos e, por suposto, tamén haberá cabida para obras de investimento. Esta liberdade nos permite despois tamén que a execución sexa máis doada, se o temos falado algunha vez, os proxectos non teñen que ser aprobados pola Diputación, se gestiona directamente o Concello e a tramitación é máis rápida e doada. Bueno, sí, sería interesante xa poder falar agora de a que vamos a dedicar exactamente, pero iso faremos cando presentemos os orzamentos e máis. Concelleiro de VIPS. Sí, nada, simplemente por contestar ao señor Durán, que o POS é para obras e servicios, vai unha obra e o resto se destina a servicios. O gasto corrente non deixa de ser servicios. En canto ás prioridades, bueno, lóxicamente é un concepto moi subxetivo, ustedes seguramente elexirían outro tipo de actuacións ou farían de outra maneira, pero bueno, tamén lle digo, sempre nos digo o mismo, pero depois vamos aos concellos que ustedes gobernan por aquí, prácticamente casi todos destinan o POS, prácticamente todos a gasto corrente. Entonces, bueno, é moi fácil falar cando non se está gobernando nin se ten idea de como hai no que facer. E depois, bueno, decirlle, o que si lle podo decir é que si na Diputación non estuvera o goberno que está, xa lle digo que seguramente non teríamos esta flexibilidade para facer este tipo de plans, porque ademais, xa se veu, é que non hai máis que comparar cando estaba unha administración, ou uns gestionaban esa administración e gestionan outros. Entonces, simplemente isto, e nada máis. Gracias. Concelleira do SOT. Bueno, pois é un argumento un pouco básico, non? Absterse dunha proposta de alcaldía onde o noso concello vai a recibir unha cantidad importante de cartos e decir que é porque non trae obras, pois a mí me parece un argumento pois hasta un pouco irresponsable pola vosa parte. O plan de obras e servicios, digo, claro, obras e servicios. Estes cartos van a cubrir servicios que ademais van a cubrir servicios que teria que cubrir a Xunta de Galicia e non o fai, vale? Porque incumple hasta a lei cos concellos, entón os concellos teñen que asumir gastos en servicios e que este POS, por exemplo, nos vai a axudar a que eses servicios sean para a veciñanza, cousa que non fai a Xunta de Galicia. Entón, me parece un pouco irresponsable a disculpa que vostede dá para absterse desta proposta. Pero, bueno, en definitiva, se non estuvese ben, a Diputación non nos houvese permitido leválo a gasto corrente. Entón, quero dicir, isto é unha proposta ben presentada e acorde co título que di Obras e Servicios de Competencia Municipal do 2026. Gracias. Ten agora a palabra o BNG. Sí, eu vou comenzar enlazando, non? Se a Diputación, eu creo que se o fai así, porque verdadeiramente coñece
coñece moi ben o que son as necesidades e a realidade dos concellos, cousa que, insisto, outras administracións pois non a coñecen. E non só cando eu calificaba de obxectivo e tal, tamén é importantísimo, e xa o dixen os compañeros, as facilidades que implica dedicalo a gasto corrente pois a hora de executar outro tipo de investimentos e que se van servizos, porque xa explicamos no que era na intervención anterior. Legalo a gasto corrente nos permite pois financiar programas de gastos donde pois se poden financiar diferentes servicios. E con respecto á obra, que vai unha obra da cal xa temos falado e ten saído máis neste no pleno, bueno, pois decir que a nós nos parece unha obra importante, nos parece unha obra moi necesaria e fundamental, sobre todo polo uso que ten o Parque do Castelo das crianzas de todo o concello. Señor concelleiro do PP. Bueno, miren, yo es curioso decir, oye, creo que al final ustedes nos traen un dinero que la Diputación reparte a todos los ayuntamientos, porque es la función de la Diputación, y nos dicen que no saben, no nos definen en qué lo... Oye, es el sentido de la Diputación, ayudar a los ayuntamientos, digo yo. No sé, si no es ese. Sí, también. Vale. Y entonces, es decir, no nos dicen que lo van a gastar y nos dicen que, oiga, que está todo bien. Un plan que es de obras y servicios y que, oiga, y que no nos definen ni qué obras ni qué servicios. Es curioso encima que nos critiquen por la abstención cuando creo que el anterior, o no sé si fue el anterior o el antepenúltimo, el bloque se votó en contra por el mismo motivo. Sí, señor. Por favor. Se estuvo porque no había obras. Perdón. Por favor, bueno, está no seu turno o señor concelleiro do PP, de todas formas, claro, de todas formas. Yo dije, si no fue el último, el antepenúltimo, dije, quiero recordar. Pero bueno, y la motivación es la misma. Ahora, nos hablan ustedes de una actuación que el portavoz del gobierno nos dice que no se sabe todavía si va a hacer, que hay que confiar en que se puede hacer, porque el post complementario adjunta recursos suficientes para hacerlo o no hacerlo. Cuando haya los recursos y presenten el proyecto, operaremos a lo mismo. Y queremos que está bien que se haga una obra y que se haga una obra que es necesaria. Pero oiga, hoy lo que ustedes nos traen a aprobar es un post donde todo el dinero que dedican es a gastos corrientes, no a otra cosa. Si ustedes quieren definirnos en qué van a gastarlos los 552.000 euros, estupendo. Si es como nos dice el portavoz, que tenemos que esperar a su propuesta de presupuestos, pues opinaremos cuando tenga la propuesta de presupuestos. Pero no nos pidan que votemos un gasto una disposición de un dinero que non sabemos onde va. Gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do Goberno Municipal. Bueno, non hai moito máis que dicir. Se non quer dicir que sexa unha proposta mala para a veciñanza, é unha proposta que pode ser mellor que se trouxéramos aquí algún proxecto, porque xa digo, dá certa liberdade e facilita a aprobación dos proxectos que non temos que mandar á Diputación, que non ten que ser supervisados por os técnicos e acelera a súa execución. Pero sí é certo que non está definido o seu obxecto porque é que se definirá no orzamento, non hai outra maneira de facelo. Entón non hai moito máis que debatir. Pois vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobado por 7 votos a favor e 5 abstencións. Pasamos agora ao punto 4, que é a proposta da alcaldía sobre a modificación de designación de dedicacións. Bueno, na sesión plenaria extraordinaria de organización da corporación, o celebrado o 26 de xullo de 2023, acordouse establecer a seguinte dedicación parcial, con que é a do titular da Concellería de Facenda, Deportes e Mocidade. Por decreto da alcaldía do 20 de xaneiro, fai apenas unha semana, deste ano, 2026, claro, acordouse modificar o listado de delegacións especiais, asumindo a alcaldía as competencias de deportes, pois, sobre todo, por razóns de que o concelleiro, Eloi Sobrido, pois non podía dedicarlle todo o tempo que, según el, ademais, necesitaba deportes.
á vista desta modificación, pois débese proceder a modificar tamén o cadro de retribucións parciais outorgadas. Non? Por estas razóns, as atribucións que legalmente ten conferidas esta alcaldía, por estas atribucións, propónse ao Pleno do Concello proceder á adopción de modificar o cadro de retribucións para dedicacións parciais do titular da Concellería de Facenda e Mocidade, que quedarían como segue. Sería a cargo do titular da Concellería de Facenda e Mocidade, e as condicións pois son as mesmas en canto ao 100% da xornada, que é o 25%, e as retribucións anuais brutas de 11.303,60 euros brutos. Sí que aquí, bueno, o secretario teria que facer unha aclaración dun punto concreto deste acordo. Sí, gustaríame indicar que no punto primeiro dos acordos indícase que a percepción desta retribución será incompatible co exercicio de todo tipo de actividades retributivas. Isto está copiado do artigo 75.1 da Lei de Bases, que é para a dedicación exclusiva. Neste caso, a dedicación parcial, entonces é un erro. Está copiado dun sitio que falaba de dedicación exclusiva e se refira a este acordo é unha dedicación parcial. Por lo tanto, temos que aplicar o que ven no artigo 75.2. Por lo tanto, propoño no acordo que se vai a votar, se está desde acordo, correxir e eliminar esta liña que non é acorde á legislación para a dedicación parcial. Non sei se me expliquei. Sí, bueno, non sei se hai algún problema. Estamos todos de acordo. Vale, pois ten a palabra o señor concelleiro de Vips. Eu neste primeiro turno, se depois hai que aclarar algo, simplemente indicar que vou votar a favor. Concelleira do PSOE. Nada, vou votar a favor. Concelleiro BNG. Concelleiro Nos Pobre. Concelleiro portavoz do PP. Bueno, nada, nosotros, como ya hicimos cuando se votaron ustedes el pleno organizativo, vamos a votar en contra. Entendemos que realmente la justificación ustedes serán, la que ustedes entiendan, la forma de organizar los suyos, pero sí que nos llama la atención que teniendo menos dedicaciones o menos trabajo, porque según decían ustedes es problema temporal, el tiempo, realmente la retribución incluso se incremente. Entendemos que no es la forma correcta de actuar, pero oiga, son ustedes los que se organizan como quieren y realmente el resultado de esa organización es la que hoy, después de 3 años, estamos viendo. Señor concelleiro de Vips. Sí, nada, simplemente aclararlle ao señor Durán que a retribución sigue sendo a mesma, simplemente respecto do acordo do 23 está actualizada conforme o IPC. E despois simplemente comentar que a Concellería de Facenda é unha concellería moi transversal, prácticamente todo o que hai no Concello pasa prácticamente por aí, leva moitísimo tempo, é verdad que o que ten de boa a Concellería de Facenda é que non ten en sí moita atención ao público, polo tanto sí que che permite independentemente de onde estés dedicarlle certo tempo, pero a verdad que a de deporte sí que demanda moitísimo traballo. Eu, a verdade, estaba moi contento, non me daba medo para nada o traballo, pero é verdade que o que é atención aos propios clubs cando pasaba algo mellor, algo durante a semana e non podía estar aquí, pois sí que era un pouquiño máis complicado atendelo no momento que les demandaban. Entonces, pois simplemente pola autoexigencia que un ten, pois simplemente falando co alcalde, pois decideuse digamos, volver a delegar unha competencia que xa propia da alcaldía a él mismo. Isto non quere dicir que agora un faga menos, é dicir, o traballo sigue sendo o mismo, por suposto, en todo o que lle poda axudar o alcalde agora con esta nova delegación que ten, pois vai meter aquí. Entonces, bueno, non queiran ustedes ver máis alá, nin manipular, manipular xa o van a intentar facer porque son ustedes así, pero, bueno, quero que isto sí que quede claro. De feito, nós xa explicamos nunha roda de prensa o motivo, e penso que está claro e definido, e, bueno, pois simplemente por aclarar. PSOE? Nos Pobre? BNG, perdón. Nos Pobre? Bueno, sí, é verdad.
Bueno, sí, pero eu vou incidir no tema que decía pois o concelleiro de Facenda, non? Que efectivamente se trata do IPC, o sea, as retribucións anuais eran de 10.600, evidentemente pasaron 2 anos e medio e agora incrementase pois a 11.303, o sea que eso de que unha retribución maior, evidentemente o que subiu o IPC durante estes 2 anos e medio. Pois ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Nada, solo reiterar lo mismo. Ustedes, oiga, reparten sus competencias como ustedes mejor entienden, pero que sí es cierto es que, oiga, teniendo menos competencias, cobra lo mismo o más actualizado al IPC. Esto es lo que hay. No es que como usted diga es que vaya a hacer menos, es que va a hacer menos, porque realmente tiene una competencia que no hacía, que no va a hacer, no sé lo que hacía realmente, eso es otro tema, pero realmente va a tener menos competencias para cobrar lo mismo actualizado al IPC. Dimos así. Bueno, pois acabo eu, si. Nada, bueno, pois vamos a proceder entonces á votación. Votos a favor? Votos en contra? Pois queda aprobado por 7 votos a favor e 5 en contra. O punto 5 é proposta de acordo de compatibilidade da traballadora Begoña Amoedo Sabino. Bueno, vai a falar, a defender esta moción, esta proposta a concelleira do BNG. Ten a palabra. Sí, en esta proposta o acordo pois é recoñecer a compatibilidade dunha das logopedistas que está traballando, está en plantilla do que do CAD e, bueno, pois consideramos que era aceitada porque son varias tardes, non afecta en absoluto que o traballo que desempeña no CAD e tamén é un período de tempo curto e moi definido que sería do 12 de xaneiro ao 27 de abril. Moitas gracias. Vips? Sí, nada, vou votar a favor porque isto simplemente é unha cuestión de legalmente é posible, factible, polo tanto non ten máis PSOE? Pois igual, vamos a votar a favor. Nos Pobra? Vamos a votar favorablemente. PP? Nosotros vamos a votar también a favor, pero entendíamos el otro día, si no es cierto, que es un trabajo fuera de su horario que tiene contratado, con lo que al final tampoco tiene ningún perjuicio para el concello. Bueno, muchas gracias. Sí, remata o BNG. Si, se outro día explicamos no que era a comisión informativa que non lle afecta en absoluto ao horario que ten ela de traballo no CAD, que é de todas as mañáns e tamén o que é unha tarde. Pois vamos a proceder, sí. Se non hai nada máis que dicir, procedemos á votación. Vale, pois votos a favor da moción. Pois queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 6, que é a proposta para a modificación dos estatutos da Mancomunidade Ría de Arousa, Zona Norte. Bueno, en realidad trátase únicamente de facer unhas modificacións moi pequenas nos estatutos que hasta agora tiña esta mancomunidade, e que afectan sobre todo pois a nomenclatura dos órganos e a apertura da xestión mancomunada de máis servizos, non? Sobre todo afecta en concreto a ampliar as competencias en tres campos en tres campos concretos, como son aquí que son a creación e sostemento dun parque de maquinaria e prestación do servizo de mantemento e limpeza de vías xunto con espazos públicos, puntos de interese turístico
elementos de patrimonio cultural, a realización de xestións e actividades conducentes á creación, prestación ou adxudicación dos servizos de recollida, tratamento, transferencia e eliminación de residuos sólidos urbanos de forma mancomunada, e tamén a xestión dun servizo mancomunado de recollida a instalacións para acoller aos animais abandonados dos 4 concellos que constituímos a mancomunidade. Isto, sobre todo, afecta a estes 3 puntos, non? Ten agora a palabra o señor Concellero de Vic. Sí, nada, simplemente comentar que vou votar a favor e que, ademais, pois, bueno, a mí me parece moi ben que a mancomunidade pois, se abra a poder non só ser digamos, unha colaboración entre concellos só a nivel turístico, sino que incluso a poder prestar pois, outro tipo de servicios de maneira mancomunada, tendo en conta que xa se colabora noutras áreas entre concellos, polo tanto, eu vexo ben este cambio, polo tanto, pois, vou votar a favor. Pois un pouco na mesma línea, non? Que vou a votar a favor porque realmente tamén nos gusta este pequeno cambio, non? Eu creo que Ribeira, Pobra, Boiro e Rianxo funcionan en moitos sentidos como unha pequena cidade e que hai moitísimos servicios que podemos compartir, incluso mellorar entre os 4 concellos. Entonces eu creo que está moi ben que se abra a máis servicios. Benega. Sí, eu creo que nós sempre viñamos dicendo que somos defensores da mancomunidade e que, lóxicamente, pois debía de asumir máis competencias que non só se limitar a turismo, porque, bueno, pois aí facilitaría, sobre todo, determinados servizos que os asumiran o que pode ser unha mancomunidade, porque ás veces son servicios complexos, tanto a nivel de xestión e incluso servicios que os asuma a mancomunidade, pois pode supoñer o que é unha reducción económica. Polo tanto, nós creemos que estas está moi ben, pero que incluso debería de estudiarse pois ampliar o que son as competencias. Nos Pobra. Sí, perdón. Bueno, pois, Pepe. Nosotros vamos a votar a favor. Bueno, pois, en vista de que estamos todos de acordo, pois procedemos á votación. Votos a favor? Pois queda aprobado por unanimidade. Pasamos agora ao punto 7, que é a moción do Grupo Municipal do PP relativa ao incremento das axudas para as asociacións e clubs locais e que realizan actividades lúdicas, culturais, deportivas e educativas no noso concello. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, se trata de eso, de una propuesta para que se incremente las ayudas a todas las entidades, clubs y de carácter social y lúdico de nuestro concello, después de haber comentado con diversos o varios de ellos las dificultades económicas que tienen por los incrementos de gastos ocasionados en los últimos años para realizar su actividad, entendiendo que la misma es algo importante, sobre todo para dinamizar y para potenciar el trabajo, el desarrollo de nuestra gente y sobre todo los vecinos. Por eso pedimos que se incremente la partida presupuestaria destinada a esos fines en un 30% en el presupuesto que está pendiente de realizar para el año en vigor. Grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de VIP. Sí, bueno, bos días. Vamos a partir a moción, eu polo menos vou a partir en 2 puntos. A primeira, na exposición de motivos, sí que estou de acordo con que desenvolven unha moi boa labor todas estas entidades, ademais sin ánimo de lucro, a xente pois destinando tempo e esforzo da súa propia vida, digamos, a que isto se poda desenvolver. Eso por unha parte, por suposto, que nadie o dude. E despois, bueno, despois sí que se nota cando se presenta este tipo de mocións que xa estamos en pre-campaña electoral. Nótase que estamos xa nese ano. Porque, ademais, incluso lle vou facer un favor, señor Durán, a usted e seus compañeros, e incluso lle vou regalar un titular, porque esta moción non vai salir adiante. Xa teñen o titular para poñer nas redes sociales. Ademais, voulle explicar por qué. Porque é moi curioso que ustedes piden unha subida
cando dende o ano 23, desde que nós estamos gobernando, o que son as subvencións que reciben todas as entidades, falo das deportivas, foise incrementando, é dicir, pasamos dos 25.000 euros aos 34.000 na convocatoria do ano 25 que vai salir agora, que xa están as bases redactadas, o cal supón unha subida respecto dos 25.000 aos 34.000 que nos situamos agora dun 27,5%, é dicir, xa prácticamente o que usted ven pedindo. Pero máis curioso en que todos os presupostos que aquí se trouxeron a aprobar xa contemplaban ciertas subidas que ustedes votaron en contra. Entonces, claro, é super curioso que ustedes veñen aquí de súbanlle, cando vai a subida ustedes votan en contra. É moi curioso. Porque ademais, vou dicir unha cousa, unha palabra que ademais un compañeiro, úsase moito que isto de dato mata relato. Pois isto ven sendo así, é dicir, o incremento foi nestes anos dun 27,5%, donde ustedes votaron en contra, sistemáticamente. Polo tanto, non nos veña usted dando leccións. Pois eu por ese motivo, porque non admito leccións, prácticamente o incremento xa se foi producindo, eu voulles votar en contra. Ademais, así, como lle dixen, fagolle un favor e doulles un titular. Gracias. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSOE. Bueno, pois, decirvos que este goberno coñece perfectamente as necesidades dos clubs deportivos e tamén das asociacións do noso concello, porque falamos con eles, porque traballamos con eles durante todo o ano e porque moitas das demandas que hoxe se mencionan nesta moción que vostedes traen aquí, pois xa están tamén encima da mesa. Por iso que, bueno, esta moción eu creo que chega nun momento moi concreto e con un obxectivo claro. Estamos en fase de orzamentos, o PP sábeo, e estamos en ano xa, podese decir que electoral. E sí, bueno, pero neste momento é moi curioso. Traguer agora unha moción, bueno, porque tendes interés non, e bueno, non vos interrumpo cando falades, o sea que, por favor, traedes agora unha moción pedindo un incremento lineal, totalmente lineal, dun 30% nas axudas, e non é unha proposta seria. Si queres vendermo como serio, María, non me parece serio. Unha proposta do 30% é listo. E eu creo que queda ben con todas as asociacións e tamén con todos os clubes. O sea que é unha moción que queda ben. Porque eu creo que gobernar é un pouco máis que decir subimos un 30% e listo. É analizar, é priorizar, é falar coas entidades, é adaptar os recursos ás necesidades reais, que non son iguais para todos, vale? Nin todos os anos. Vale, hai clubs que precisan máis apoio nun momento concreto e hai asociacións con proxectos novos, outras que necesitan reforzo estrutural, e iso non se resolve con un porcentaxe lanzado ao aire do 30%, o sea que se queredes axudalos de verdad, traballade e decídenos outra cousa, se non facémolo nós. Vale. Esta moción non entra en nada diso, non fala nin de criterios, nin de necesidades concretas, non fala de planificación, nin de viabilidade orzamentaria, non fala nada diso, só se limita a facer unha petición xeral, sen fundamento técnico nin económico, que soa moi ben de cara á galería, pero que non resolve absolutamente nada. Porque, como xa dixo Eloi hai un ratiño, cando este goberno trae unha proposta de subida que é moi cerca o que vos poñedes aquí, si remato xa, vostedes votan en contra. Entonces, a ver, aclarádevos. Gracias. Ten agora a palabra a señora concelleira do BNG. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Bueno, para nós, en esta moción e en outras, mesmo de outros plenos, non só deste, do Partido Popular, o que nos indica, basicamente, é que vostedes entenden estar na política como estar, bueno, pois non sei, algo así como nos mundos de Yupi, non? E para nós a política é responsabilidade. E a verdade, vostedes demostran moi pouca responsabilidade, por non decir que demostran absoluta irresponsabilidade presentando mocións deste tipo. E vamos a decir por qué. Mire, se vostedes votaran as contas, se se molestasen en facer os números en algún momento, no? Porque escribir unha moción é relativamente sinxelo, e sobre todo se é así como a escriben vostedes. Pero se se parasen a votar as contas, vostedes verían que a axuda do Concello, e non lle vou chamar axuda, vou lle chamar colaboración, vou lle chamar apoio, no? Efectivamente, a entidades que están facendo unha labor moi importante. Non se reduce ao que se lle dá
dinerariamente, por decirlo de algún xeito, non? Aquí hai moitas outras cuestións que vostedes non contabilizan, como, por exemplo, posta a disposición de infraestructuras determinadas, cedéndollas en determinados casos, persoal, que, quero recordar aquí, antes falaba o concelleiro de Facenda do tema dos orzamentos, eu lembro que vostedes sempre se queixan e que é unha ladaíña constante de ustedes, non? O tema de que este concello gasta moito en horas extras. Bueno, pois tamén se inclúen neste tipo de cuestións todo ese persoal que se cede, efectivamente, que se pon a disposición das asociacións e cedendo locais, como xa dixen antes, para o seu uso cotidiano, etc. Entón, se vostedes contabilizasen todo eso, se fosen capaces de ser responsables, verían que o apoio do Concello ás asociacións é moito maior que o que se lle dá en cartos. Entón, para nós, e por rematar, porque tampouco ten moito máis esta moción, xa dixeron aquí, e nós concordamos que isto é pois un neón, no? Así brilando de cara a unha precampaña electoral que parece que vostedes xa deron por inaugurada, e pois realmente os neóns normalmente o que fan é cegar a vista, nada máis. Entón, vamos ao serio e nós quedámonos ca frase que nos parece a única que se pode aproveitar da súa moción, donde din que os recursos sempre resultarán insuficientes para desenrolar actividades que as mesmas, ou sea, as asociacións, queren realizar. Non só resultarán insuficientes para as asociacións que queiran desenvolver actividades, sino que os recursos sempre resultan insuficientes para todos, tamén para o propio Concello. Entón, aquí hai, ademais, e por último, unha última razón pola que nós non podemos apoiar isto, que é outra irresponsabilidade, e que é lanzar ao aire que aquí que se lle suba a todo o mundo un 30%. Hombre, digo eu que haberá que mirar o proxecto de cada asociación e valorar o que fai esa asociación, a cantos usuarios chega, que implicación social trae, etc. Porque non todas as asociacións fan un traballo similar, cada unha nun ámbito distinto e chegan a un determinado número de usuarios ou de personas, non? Entón, realmente, nos parece xa non pouco serio, moi irresponsable, e por iso non a imos a apoiar. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Nos Pobra. Ben, intentando mirala cos mellores ollos posibles, pois, efectivamente, calquera persoa que se dedique á política municipal pois vai intentar axudar no máximo que se xa capaz este tipo de entidades, que, como empezou dicindo pois, o compañero de Vips, dedicanlle tanto tempo do seu ocio e de estar ca familia incluso, e incluso hasta do traballo, ao vendo social de todos e todas, creando este tipo de servizos deportivos e culturais de todo tipo. E todos teríamos a intención de subir, pero que é unha moción que é imposible que aprobemos. Terei un acordo que non podemos adotar de ninguna das maneiras, porque como vamos a adotar un 30% sin saber os orzamentos, sin saber se ten cabida ou non. Despois, parándose a estudiar a cifra do 30%, o señor concelleiro acaba de decir as subidas dos últimos anos. No 2015 eran 15.000 euros. Nos primeiros orzamentos que fixo o goberno de Nos Pobra foron 20.000, despois foron 25. Foron subidas constantes desto. Non creo que os gobernos de 2015 para cá podan pecar de non incrementar a axuda, de intensificala a este tipo de entidades. Por lo tanto, pretender un 30% de un orzamento para outro, eu non sei, ten que ser o punto de partida moi malo para plantexarte unha subida destas características, tendo en conta aínda toda a subida do IPC e que encarece o custe de moitísimos servizos, pero tamén pasa ao Concello e tamén lle pasa con todos os demais servizos. Por tanto, non podemos subir un 30% en todo, evidentemente. Os clubs se apoian, como decía a concelleira tamén do BNG, con todo ese tipo de persoal de servizos. Aquí se comprou un novo palco, se comprou un equipo de son, se compraron tarimas, se compraron moitísimos equipamentos que fixo que a vida cultural neste Concello se multiplicara, porque as asociacións e entidades notaban ese apoio. Se multiplicaron os espazos, que vostede incluso ten alguna vez criticado aquí o feito de que nos centros sociais queremos espazos novos que non son necesarios, pois rapidamente se ocupan. Está o da Casa Mocidade, están os centros sociais que se ocupan, están os da Casa da Cofradía, o edificio da Cofradía, que tamén se ocupa, e máis que tivermos, pois o mellor se ocuparían, porque esa
se sigue avivando, non? Esa intensidade de traballo social, por sorte, pois o noso Concello vai a máis. E todo eso se contabiliza en moito máis un 30% realmente dentro do que son os orzamentos e o traballo dun goberno. Por tanto, nós non podemos apoiar esta moción porque non. Veremos se é posible subila, se non, e as propostas que fan desde cada unha das áreas, porque aparte aquí se misturan deportes, se misturan entidades, entran pois hasta as AMPAs, entra todo. Entonces tenemos que ver quen realmente o necesita, quen non, e as posibilidades de facelo. Non podemos votar a favor desta moción, e aparte eu creo que saben que non podemos votar a favor dela. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, nos dicen que es electoral. Yo quiero recordar que esto lo traemos de forma recurrente, no puedo decir todos los años, pero sí cuando ustedes confeccionan sus presupuestos, es una enmienda que solemos traer cuando realmente vemos que el dinero no sube lo correspondiente para cubrir las necesidades que las distintas entidades lúdicas, deportivas y sociales nos transmiten. Si esto es electoral, pues todos los años. No sé, yo vuelvo a decirles que al final, cuando hablas con las distintas entidades con las que hemos hablado, todos te transmiten la misma historia. Es cierto y hay que reconocer, y es lo lógico y también natural y normal, que el Ayuntamiento apoye con distintas infraestructuras, bienes y ayuda, que es normal. Pero lo que estamos hablando son de recursos económicos para poder realizar actividades que realmente tienen su coste. Ustedes verán. Nos dicen que votamos en contra. No, miren, nosotros votamos en contra de unos presupuestos donde ustedes, claro, esto es como, oye, es que una partida de 30.000 euros, claro, es la que condiciona el presupuesto de 10 millones. Pues mire usted. Bueno, es que, hombre, es que es de perogrullo. Sinceramente se lo digo. Realmente es que nos digan que es que votamos en contra. No. ¿Cómo vamos a votar en contra si nosotros lo tenemos todos los años enmendando sus presupuestos? Y son ustedes los que nos dicen que no, después de no contemplar los presupuestos. Seamos un poco serios. ¿Que realmente es una cuantía significativa? Pues que las cosas han subido más que el IPC, por desgracia. Y todos nos transmiten que, oye, hacer una actividad hoy, como ustedes nos dicen de forma recurrente, cuesta más de lo que costaba hace unos años. Y entendemos que realmente se lo merecen. Porque, como bien dice el portavoz de VIPS, oye, es gente que trabaja de forma desinteresada, poniendo muchas horas, mucho conocimiento y, sobre todo, muchas ganas para transmitir valores, transmitir conocimiento y, sobre todo, disfrute y bienestar de todos y cada uno de nosotros. Entendemos las dificultades económicas que puedan tener, pero también entendemos que la cuantía de la que estamos hablando no es tan significativa como los que ustedes quieren hacer ver. Y en cuanto a si el porcentaje es un porcentaje lineal, mire, es que yo creo que las ayudas están todas reguladas. No estamos hablando de una ayuda directa a una entidad concreta por un proyecto determinado, sino que creo que todas las ayudas están determinadas en las ordenanzas que están aprobadas. Entonces, no hay más que decir al respecto. Seguimos entendiendo que realmente es una actividad importante y que realmente son asociaciones y entidades que necesitan del apoyo del Concello, que hoy, ante las dificultades que todos tienen, ellos las padecen más que nadie porque son pequeños y realmente las actividades, cuando encima son interesantes y son numerosas, requieren unos recursos que no tienen. Por eso es lo que proponemos. Quienes deciden el gasto del dinero, el reparto de sus recursos son ustedes. Y allá es su decisión. La nuestra es traer y, sobre todo, hacernos ecos de lo que nos dicen las distintas entidades de nuestro Concello. Gracias. Tengo agora a palabra o señor concelleiro de VIP. Ben, bueno, contestando este último, sí, por sorte para os veciños somos nós que xestionamos os recursos deste Concello. Neso están en boas mans, non teño moito problema. Respecto ao que dicía, que ustedes falan con clubs e todo e se piden máis recursos. Lógico, tamén nos lo piden a nós. É dicir, os clubs sempre van a pedir o máximo posible. Neso fan moi ben. Pero voulle dar datos, porque, como digo, o dato mata relato. Que, por cierto, que si me alegra é que xa que usted di que esta moción traen prácticamente sempre, incluso alegando os presupostos, que, por certo, volvo a repetir, que os presupostos, a alegación, solo se pode en base á lei de facendas locais en 3 supostos moi concretos, non que ustedes presentan. É dicir, pero, bueno, me alegro que, polo menos, eso o hayan aprendido e presenten agora e non lo vayan a meter depois unha vez o presuposto simplemente para retrasalo, que é o que pretenden ustedes, xa, sí. Entonces, pero mire, voulle dar datos, como dixen antes, dato mata relato. Mire, subvencións directas, é dicir, a axuda que reciben directamente os clubs en base a justificar certos gastos anuais, vale?
subiron un 27,5%, vale? Na convocatoria da hora que sala do ano 25 establecerase en 34.000 euros, de acordo? Pero depois vamos aos gastos indirectos, eses que os clubs non reciben directamente nunha conta, pero que sí que asume o Concello. Pasamos no ano 23 de 6.000 euros que o Concello pagaba en ambulancias que son necesarias para desenvolver diferentes actividades deportivas, a 14.000 euros, é dicir, unha subida de máis do 100%. De respecto dos trofeos, que tamén pon o Ayuntamiento para que se podan desenvolver diferentes actividades deportivas, pasamos de 3.000 a 7.000 nestes anos. En canto, depois, outras axudas que tamén son directas, máis particular, non tanto para todos os clubs, sino para diferentes casos concretos en función de necesidades dos clubs que nos lo van presentando, patrocinios. Que decir, aquí tamén se firmaron, que son axudas máis directas, pois por levar a publicidade do Concello para certos gastos de desplazamento que algúns clubs compiten fora e falle falta. E ademais, tamén a isto hai que incluir as melloras nas instalacións. Polo tanto, é que non hai color respecto do que había antes, do que hai agora no que ven sendo as axudas aos clubs. Que sempre vai ser insuficiente, efectivamente. Debe ser o único coherente que ustedes poñan aquí na súa moción. Pero, vamos, nós neste aspecto sempre se foi incrementando. Sí, usted di, é que nós votamos en contra dun presuposto en global, sí, pero no presuposto vai esa subida. Usted justifica como queira. Pero eso non mo pode negar porque a subida vai. Entonces, bueno, eu penso que estes datos son moi reveladores e prácticamente é que aínda con todas as subidas que hubo de ambulancias e todo o que costa, remato alcalde, todo o custe que supuxo de incremento para desenvolver actividades deportivas, o Concello nunca deixou de apoiar a ninguna entidade cando quixo facer algo. Nunca se lle dixo, mira, é que se nos está disparando o gasto en ambulancia, non se vai a facer nada. Non. O Concello estuvo aí e sempre vai a estar. Polo tanto, insisto, esta é unha moción electoralista, ustedes están no seu papel normal, pero, polo menos me alegro que traen agora e non me vayan a traer cando presentemos o orzamento, incumplindo incluso a propia lei, que ten os supuestos moi tipificados. Pero, presentarán outros para retrasalo, pero, da igual, o que fagan que vais a aprobar de todas maneiras. Señora Concellera do PSOE. Pois eu, para rematar, tamén decirvos que eu non vou utilizar nin as entidades, nin os clubs como arma política, nin como excusa de campaña, respetos demasiado para iso, e o noso compromiso con eles, como goberno, non se vai a medir en mocións, nin en nada desto. Se vai a medir en traballo diario, en diálogo continuo e en políticas responsables. As axudas públicas non poden decidirse a golpe de titular, como vostedes pretenden, nin tampouco de un porcentaxe. Teñen que decidirse con rigor, con xusticia e con coñecemento da realidade. E iso é precisamente o que estamos facendo no marco dos próximos orzamentos. Por iso, esta moción, tal e como está formulada, non achega solucións reais e responde máis ben a unha estrategia política que a unha vontade sincera de mellorar o apoio das nosas entidades. Nós imos seguindo facendo o que toca, traballar, escoitar e planificar. Outros poden optar polo que dá ben, pero este goberno opta pola responsabilidade. Nada máis, moitas grazas. Grazas. Benega. Sí, brevemente tamén. Nos queríamos puntualizar porque logo, efectivamente, as cousas se malinterpretan, non? E como quen as ten que interpretar en este caso o Partido Popular, pois realmente medo nos dá, non? Claramente, primeiro, o BNG fai un recoñecemento explícito ao labor que desenvolven as distintas asociacións de todo tipo que hai no Concello. Explícito, insisto. Segundo, o BNG recoñece que os recursos son insuficientes, a par que recoñece que o que ven adicando o goberno municipal nos últimos anos e o que ven incrementando, se estivese nas nosas mans, probablemente o subiríamos máis, pero nós, como somos un goberno responsável e temos que distribuir o orzamento que temos, ademais de para colaboración cas asociacións e entidades, en outras moitas cousas, pois hai que repartir. E os orzamentos dan para o que dan. Entón, recoñecer que os recursos poden ser insuficientes, pero tamén poñer ao lado que houbo un incremento importante nestes anos. Que nos gustaría que fose máis? Sí. Igual que nos gustaría que fose máis a colaboración ou as axudas que presta ou que casi non presta a Xunta de Galiza en distintos ámbitos municipais. En concreto, ámbitos municipais na Pobra do Caramiñal. Porque, claro, aquí antes falaban da Diputación.
todo o mundo sabe, todo o mundo coñece, incluso os propios alcaldes do PP o fan público, que as axudas que presta a Xunta, dá igual de que tema e de que consellería falemos, pois teñen un color político, non? Aí dá igual o proxecto, dá igual a seriedade, dá igual a responsabilidade que expoñas en ese proxecto, porque solo vale se eres del PP. No? Como decía Baltar, se non eres del PP, xa sabes como continúa a frase, non? Bueno, pois, afortunadamente, neste Concello non actuamos igual. Actuamos en base a propostas serias, axudamos no que podemos as asociacións, entendendo que fan un labor importantísimo, e vostedes, eu creo que deberían recoñecer que esta proposta que fan, xa vou deixar de lado o tema de electoralismo, que estou convencida de que sí, pero en todo caso, xa o vou deixar de lado. Vostedes non poden vir aquí, e por que un 30%? Tamén poden propoñer un 80%. Quero decir, claro, o sea, a proposta pode ser infinita, verdad? Pode ser infinita. Entón, hai que ser un pouco máis serios. Contabilizar todo o que significa colaborar cas asociacións, non só o que se lle dá en metálico, e a partir de aí pois podemos falar, incluso podemos falar dentro dos distintos proxectos que hai das distintas asociacións. Por eso, señor Durán, por todas estas razóns e polo que dixen ao principio, que non nos parece serio nin responsable esta proposta, porque podía ser esta proposta, pero de verdad, de outro xeito un pouco máis serio e máis riguroso, e non é. Por lo tanto, nós non a imos a apoiar. Gracias. Nos Pobra. Bueno, pouco máis que engadir. Está xa todo dito sobre como se apoia. Decía o Concello de Viz o tema dos contratos de publicidade, pois é algo necesario porque a veces xurde do propio éxito dos clubs, que aparecen actividades extraordinarias, viaxes non contemplados na actividade habitual, e pois é unha fórmula que se ven utilizando xa desde tamén fallanos, co Club de Remo, co Club de Fútbol, e incluso tamén con deportistas individuais, non? Como foi pois a lanzadora de Sabarina, Lidia Parada, pois tamén contou ca súa axuda nese sentido para poder competir. Son todas axudas extraordinarias, xustificadas sempre nesos éxitos, e que buscan apoiar o deporte ao 100%. Entonces, creo que hai que contemplar todo nese conxunto, e a subida ao 30%, bueno, pois estaría moi ben se, bueno, pois nadáramos na abundancia, pero non é así. Temos que ter en conta a subida que se dan todos os apartados, e o 30% pois non vai ser posible, casi con toda a seguridade, e veremos que sale da negociación dos orzamentos, e non podemos asumir unha cifra tan concreta de ninguna das maneiras. Gracias. Remata o señor concelleiro do PP. Bueno, es curioso, yo no voy a interpretar lo que van a hacer ustedes, es un sí o un no. Ustedes mismos se definen, no es un tema de interpretación, yo no tengo que interpretar nada. Es curioso que nos dicen, si estuviera en nuestras manos, ¿y de quién está? ¿No? Nos dicen, si estuviera en nuestras manos, ¿y de quién depende luego esto? Son ustedes los que confeccionan el presupuesto, son ustedes los que distribuyen el gasto. Nos hablan de que, oye, todas las cosas que se hacen a mayores, que es lógico que se hacen y siempre se han hecho, y cada vez habrá que hacer más. Los patrocinios, me supongo que por circunstancias concretas, pero nosotros estamos hablando de un reparto igualitario entre todas las entidades, clubs, no solo deportivos, sino sociales, lúdicos y de otro tipo de nuestro ayuntamiento, que creo que tienen derecho también. Nos hablan, cuando nos dicen, no, mejor datos que relatos. Sí, nos habla de 34.000 euros. ¿Usted me quiere decir a mí que en un presupuesto de casi 11 millones un problema son 10.000 euros, que es el incremento del 30%? Si para ustedes es un problema 10.000 euros, que es el incremento del 30% sobre 34.000 euros que usted me dice, pues oiga, algo tendremos que vernos, ¿eh? O tendrán ustedes que mirarse, porque realmente, si el problema son 10.000 euros, menudo problema tenemos, ¿eh? Cuando realmente estamos hablando de asociaciones, entidades y clubs que, oye, probablemente, oye, si nos ponemos a cuantificar el número de personas a los que dan clases, actividades o otro tipo de tal, estamos hablando a lo mejor de cientos de personas. Estamos hablando a lo mejor de 10 euros por persona, fíjese. Qué gravedad, ¿eh? Qué salvajada. Es que es desproporcionado pedir 10.000 euros a una partida que usted me dice 34.000, ¿eh? Yo no la tengo sumada. Es usted el que me dice el importe de 34.000, es el que usted me dice datos contra relatos. Pues estamos hablando de 11.000 euros. Qué gran problema, ¿eh? Y aún así, le digo, ponemos 30% porque, hombre, hemos hablado con todos y todos no nos dicen una cantidad determinada. Nos dicen que los recursos no llegan y no se solventa con 100 euros. Y entendemos que no se van a solventar con el 30%, porque realmente hay actividades y entidades que hacen
que hacen actividades que son mucho más costosas que otras. Pero sí que la cuantía no es tan significativa. Y creo que tienen que ustedes mirarlo, porque realmente son personas que, como ustedes bien dicen, y todos decimos y reconocemos, y así lo ponemos en la moción, por eso la traemos, que dedican mucho tiempo de su vida al beneficio común, y que menos que tengan un apoyo más significativo del que tienen. Con todas las dificultades que ustedes tendrán para hacer y cuadrar el presupuesto y los números y lo que ustedes quieran. Así que, oigan, mírenselo, y si no quieren un 30, súmanle ustedes lo que quieran, pero realmente valoren, que entiendo que lo valoren, pero también económicamente, el trabajo que hacen todas estas personas que de forma interesada sirven para el beneficio de nuestros vecinos y sobre todo de nuestro municipio. Voten que no y hagan lo que quieran, que es lo que hacen siempre. Pero miren, no nos tachen ni de electoralistas por reflejar lo que los vecinos nos piden, no nos hablen de desproporcionadas cuando estamos con sus datos hablando de 11.000 euros en un presupuesto de 10 millones y pico, no sé, y cuando digan, las cosas son como son, aunque no les guste verlas. Yo entiendo que cuando se gobierna es muy difícil y hay que muchas veces no hacer todo lo que se puede, lo que se dice. Y también es cierto que cuando las cosas no salen como uno piensa, pues hay que tratar de defenderse como sea. Pero miren, ni es significativo económicamente y creo que realmente es una partida que es totalmente interesante y que sobre todo, y no es electoralista, porque miren, nosotros la venimos trayendo casi todos los años, no sé si casi todos, pero sí de forma recurrente durante varias historias, porque realmente es algo que nos da, que nos preocupa. Pero bueno, ya vemos que a ustedes les preocupan otras cosas y que realmente 10.000 euros o 11.000 es un problema muy grave en el gasto. Bueno, evidentemente, as cousas non son tampouco tal e como vostede di, non? O sea, nós temos a responsabilidade e a obligación de cadrar uns presupostos. Desde logo, encantaríanos poder aumentar a subvención aos clubs deportivos e ás asociacións culturais. Pero non xa un 30%, como piden. A min gustaríame poder aumentar, estou convencido de que tamén aos meus compañeiros, un 50% ou incluso un 100%. O problema é que temos que unha responsabilidade, como vostede acaba de dicir tamén, de cadrar uns presupostos. E eses cartos hainos que quitar doutras concellerías, evidentemente. Xa me diría usted tamén de que concellerías os podemos quitar. De servicios sociais, de cultura, de limpeza, evidentemente non aparecen porque aparecen, non? Eses cartos hai que quitalos de outras áreas que consideramos igual de importantes. Desde logo, este goberno vai a axudar sempre a esas asociacións e poden estar seguras de que vamos sempre a facer o máximo posible chegar hasta o límite que nos podan permitir os presupostos e as responsabilidades que exixe as tarefas de goberno. Bueno, pois vamos a proceder entonces á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Pois queda rechazada a moción por 7 votos en contra e 5 a favor. Pasamos agora ao punto 8, que é a moción do Grupo Municipal do PP relativa ao incremento das subvencións nominativas destinadas ás comisións de festas do noso municipio. Ten a palabra o señor concelleiro, portavoz do PP. Bueno, buenos días. Bueno, realmente la moción va en relación sobre todo a la realización de las dos fiestas más representativas de nuestro municipio, que son el Carmen de los Pincheiros y el Nazareno. Si en los últimos años más o menos la participación municipal o la subvención que otorgaba el ayuntamiento era significativamente casi igualitaria para las dos entidades, realmente con una pequeña diferencia positiva para el Nazareno, en los dos últimos años esto se ha visto totalmente variado. Y entonces, entendiendo que somos sobre todo gente que realmente realiza una labor social, personal, con gran sacrificio y sobre todo con gran responsabilidad para que todos los demás disfrutemos y gocemos de unas fiestas que se han convertido en un reflejo sobre todo de una forma de ser y incluso algo
representativo y significativo tanto turísticamente como socialmente de nuestro municipio, creemos que realmente hay que incrementar la ayuda destinada sobre todo, ya que la del Nazareno la gestiona casi en su totalidad, o por decir casi en su totalidad el Concello, para la Comisión del Carmen de los Pincheiros, que la asignación que le dieron el año pasado, el presupuesto de 75.000 euros, se le ha llegado totalmente escasa para las pretensiones que ellos querían realizar y sobre todo contando con la dificultad que tienen para realizar las fiestas. Y que, bueno, que también, aparte del incremento de la cuantía, que se comprometan a que realmente el importe de las subvenciones que al final otorguen a las distintas entidades esté a disposición de ellos con el tiempo necesario para poder hacer la contratación sin los sobresaltos que han tenido que realizar los últimos años. Gracias. Ten a palabra o señor concellero de VIPS. Sí. Bueno, esta moción eu cando leín tuve que ler varias veces porque é unha cousa super curiosa. A moción pon, ademais leo textualmente, relativo ao incremento das subvencións nominativas destinadas ás comisións de festas do noso municipio. Entendo que hai máis de unha, pero nos acordos só fala de unha. Isto é super curioso. A verdad, notase ben, notaselle moi ben o plumero aquí nesta moción. Mire, respecto tamén hai un dato que me gustou do que pon ustedes aquí. Produciuse un incremento significativo dos custos derivados das organizacións das festas populares, é dicir, ustedes mesmos reconocen que as festas, o custo das festas aumentaron, pero cando o Concello aumenta a partida en festejos, ustedes poñen un grito no aire nos orzamentos. A verdade é que é moi curiosa. Pero mire, vamos falar de cousas serias, vale? Lóxicamente son dúas festas moi importantes. Ahora mismo recibe máis o Carmen dos Pincheiros co Nazareno, porque o Nazareno, se usted recordará, hubo un ano que o Concello organizou prácticamente as dúas festas, é dicir, hubo un ano que o Concello asumeu 3 días das festas e as comisións asumiron un. Tras ese ano, o Nazareno solicitou seguir con ese formato e, polo tanto, lóxicamente, se o Concello asume a maior parte da organización ao que a propia comisión recibe unha cuantía menor, porque só organiza un día, pero resulta que o Carmen dos Pincheiros quería seguir organizando eles, pero que a maior parte dos cartos saliran do Concello. É dicir, tipo los cartos eu organizo. Entonces, eu que estaba nesa reunión ca miña compañeira de festexos, Patricia, eu que simplemente dixen, mire, se o seu coste, que ademais así non lo dixeron, son 100.000 euros, o que usted non pode pretender ou non podes pretender é que nos poñamos o 70% e só seamos colaboradores. O que se lle dixo é, se vos queredes 70.000 euros, que era o que quería que o Concello puxera, nos dixemos que ok, pero organizaba o Concello, e eles colaboraban. Pero non quixeron. De feito, dentro da propia comisión, hubo un debate se aceptaba esta proposta do Concello ou non. A non aceptala, lóxicamente, como usted comprenderá, o que non vamos é a destinar un 70% do coste de cobrir o coste das festas do Carmen dos Pincheiros en xestionalo nós. Porque a nós a xente votounos para gestionar os recursos públicos. A comisión, pois non os votaron, hasta onde eu sei. Entonces, eu, lóxicamente, vou votar en contra. Primeiro, porque non ten sentido... pode ter sentido que ustedes pidan que se lle incremente, pero habría que cambiar os roles. É dicir, que o Concello non sea unha simple comparsa colaborativa. Vale, tería xa que entrar un pouco no que é a organización, porque van sair máis recursos públicos. E despois, home, xa que ustedes tamén nos queiran reorganizar o Departamento de Intervención dicindo cando ten que estar a disposición, pois tamén xa é super curioso. Pero xa lle digo, nós non temos ningún problema en apoiar as comisións. De feito, hai máis comisións de festas que estas dúas, e todas levan apoio e axuda por parte do Concello, non só en cartos, porque ustedes só parece que a axuda só parece que, igual que na anterior moción, é económica. Hai moitísimas máis cousas que ustedes non contemplan ou non lles interesa Vaya contemplar. rematando, señor concelleiro. Neste primeiro turno, nada máis. Depois xa lle contestaré en función do que usted me diga. Gracias, señora concelleira do PSOE. Bueno, en primeiro lugar, eu quero deixar claro que é importante, penso que este goberno municipal respeta profundamente o traballo de todas as comisións de festas, de todo o voluntariado e de todo o tecido asociativo do noso Concello, porque sen ese traballo moitas festas ou todas non serían posibles, non? Pero tamén temos unha obriga irrenunciable, ser responsables dos cartos públicos e garantir
transparencia, equidade e boa xestión. E é desde esa responsabilidade onde vamos a analizar esta moción. Se lemos con atención a moción do Partido Popular, atopamos unha primeira contradición evidente. Por unha banda, falan de incrementar as nominativas ás comisións de festas, pero cando chegamos aos acordos concretos só solicitan un incremento para o Carmen dos Pincheiros. Isto é, cando menos, un pouco chamativo. A moción solicita que o Concello incremente a achega a 55.000 euros para que a Comisión xestione directamente as festas. E aquí queremos ser un pouco claros. A verdade, cando a achega pública alcanza cantidades tan elevadas, o Concello non pode mirar para outro lado. O Concello ten obrigas legais, teñen unha política ética de participar na organización e a supervisión da organización das festas. Non é unha cuestión ideolóxica, é unha cuestión de responsabilidade institucional. E iso o fixemos no ano 2024. E no ano 2024, por poñelo como exemplo, formou parte da organización das festas o Concello. E cal foi o resultado? Festas ben organizadas, alta participación veciñal, boa valoración cidadá, transparencia na xestión económica e traballo en equipo. Foi un éxito as festas dese verán, tanto as dos Pincheiros como as do Nazareno, como tamén as do Carmen do Castelo. Permítanme decilo con un pouco de sinceridade. Quizá ese éxito é o que incomoda a alguén. Porque cando as cousas funcionan ben, cando a xente queda contenta e cando se demostra que a colaboración entre Concello e comisións pode ser posible e queda en evidencia que o problema non era a xestión, sino outra cousa, e iso sí que non é bo para ninguén, Eso é politizar unhas festas que son de todos e de todas, porque o Carmen dos Pincheiros son de todas e de todas a veciñanza da Pobra. Entón, eu quería preguntar se ao mellor ese éxito foi o que incomodou e o por que vostedes traen solamente esta petición para o Carmen dos Pincheiros. Si remato, que agora que respondan e despois uso o meu segundo turno. Gracias. Señora concelleira do Benega. Gracias, señor alcalde. Bueno, vou a volver a incidir na irresponsabilidade do Partido Popular. Unha cousa é o que escriben que bueno, xa non me vou a parar a analizalo polo miúdo que escriben porque en algúns termos é realmente escandaloso. E outra cousa é o que din, non? Porque vostedes escriben que presentan aquí unha moción para incrementar as subvencións nominativas destinadas ás comisións de festas do noso municipio, así, en plural. Vostedes escriben en plural, pero falan en singular. E claro, nós temos que falar da pluralidade, precisamente, de comisións de festas que hai en este concello. Afortunadamente, da pluralidade. Claro, e vostedes falan ao principio das comisións de festas, pero cínguense a unha comisión de festas en concreto. Curiosamente, onde hai varios representantes do Partido Popular na súa directiva, non? Eu non sei se isto ten algo que ver ou non, non? Pero, en todo caso, non somos nós quenes temos que explicar si estamos sendo discriminatorios ca Comisión de Festas do Carmen dos Pincheiros, que non o estamos sendo, Son vostedes os que teñen que explicar por que non se inclúen aquí o resto de comisión de festas do Concello. É que acaso teñen vostedes algo en contra das festas do Carmen do Castelo? Por decir unha. Ou teñen acaso vostedes algo en contra das festas que realiza a Comisión ou a Asociación da Ribeiriña? Ou as de Santa Cruz? Por decir algunha, Claro, é que volvemos ao mismo, á moción anterior. A responsabilidade consiste, desde un goberno municipal serio, consiste en distribuir os cartos según as posibilidades do Concello, efectivamente, o máis equitativamente posible. E equitativamente, enténdame esa palabra, porque antes xa terxiversou de estar nas nosas mans, equitativamente significa poder colaborar con cada comisión de festas na medida das posibilidades e segundo o proxecto que ten a propia comisión de festas. E despois hai outra cousa moi curiosa, non? En fin, non só nos poñen os límites, non só falan de unha
unha sola comisión de festas, sino que nos poñen os límites. E dice no primeiro punto, efectivamente, comisión dos Carmen dos Pincheiros, aquí é onde xa concretan, e dice de polo menos 55.000 euros. E, en segundo lugar, di que a moito tardar, o sea, como moito, a máis tardar a finais do mes de xullo, temos que ingresarlle eses polo menos 55.000 euros. Mire, señor Durán, eu insisto, vostedes fan política de cuchuclú, así yo digo, Sabe por qué? Vostede que lle parecería se presentamos nos unha moción mañán que diga o mes de xullo do ano que ven exiximos á Xunta de Galicia que as míseras subvencións que lle dá este Concello que llas pague antes do 30 de xullo. E cando menos que llas incremente nun, xa non vou a poñer 55.000 euros, vou a poñer unha porcentaxe, na que vostedes poñían aquí, nun 30%. Claro, nós si vimos con esa moción aquí, vostedes se ríen, remato, vostedes se ríen de nós. Pois, aplíquese el cuento, señor Durán. É que isto é unha tomadura de pelo, non solo para o goberno municipal, para todos os veciños e veciñas. Vostedes veñen aquí en defensa dunha comisión de festas donde traballan ou donde colaboran determinados membros do Partido Popular e as outras, pois mire, que máis dá, non? Como fixeron, por certo, cando gobernaban vostedes. Que ben se lles vía a quen beneficiaban e a quen non. Bueno, pois nós non estamos dispostos a facer o mismo, Non estamos dispostos a facer o mismo e por eso nós non llevamos a apoiar isto, que xa lle digo, É dicir, é para rir. O sea, de verdad, esta proposta é para rir. E ademais é un insulto a todos os veciños deste Concello. Xestionar os cartos públicos significa ser equitativo e, sobre todo, responsable. E vostedes aquí non demostran ninguna das dúas cousas. Moitas grazas, señora concelleira. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Ben, vou intentar non repetirme con respecto a compañeros e compañeiras. Falan vostede da equidade entre as dúas comisións de festas. Quen creou esa equidade foi a partir de 2015, porque antes non existía en absoluto. Había unha diferencia significativa. Quero recordar, entre 13 e 18.000 euros levaba unha e levaba o Nazareno 18.000. Bastante, sobre o 33-40% máis unha que outra. Foi durante os gobernos de Nos Pobra e o último tamén, bueno, despois a partir do COVID foi cando veu toda esta revolución onde se cambiaron un pouco o funcionamento das subvencións. Pero hasta aquel momento, quen igualou foi Nos Pobra e non foron os gobernos do Partido Popular anteriores. Apareceron, xa citaron aquí varias, comisións de festas a maiores. Apareceu o Carmen dos Pincheiros, que en todos os proxectos orzamentarios prácticamente se lle foi subindo o Carmen de Castelos de 3, 5, 8 e creo que 9.000 esta hora, me parece. Bueno, non sei, se lle foi subindo continuamente. As festas de Santa Cruz, horas da Ribeiriña tamén. O sea, o esforzo que fai este Concello para apoiar a todas as entidades que queren poñer pois eso, o seu tempo libre, o seu esforzo para crear eventos lúdicos, pois aí estivemos sempre. Agora, aí esta queixa. Bueno, eu acabo de explicar moi ben con Concello de Cultura e eu non me vou meter. A modalidade que podemos escoller non pode ser a mesma se se sale, sobre todo, se se sale a recaudar, como sale a Comisión de Festas do Carmen dos Pincheiros, ou se non se sale, como foi o Nazareno. Claro, tamén recoñezo que hai que premiar a xente que traballa, porque hai unha comisión máis potente, gracias, pois, bueno, ao que sexa, no Carmen dos Pincheiros, que no Nazareno, pois que as persoas son xa de unha idade avanzada, non houve renovación, e deciden acollerse á proposta do Concello que surdiu un pouco cando foi o tema do COVID. Bueno, pois aí estamos. Si queren esa modalidade, temos esa modalidade. O que non pode ser é ter as dúas cousas. Entón, deben de escoller. Eu creo que eso que mellor pode explicar é a concelleira, o oficio, e se quer que yo aclare, pois que yo aclare. Pero nós non vamos a apoiar, bueno, aparte que adolece de novo de concretar unha cifra que como nos vamos a comprometer a 55.000 euros en unha subida. Claro, porque antes decía que eran 10.000 euros, pero agora aquí son 20.000 e despois na seguinte van a ser outros 10.000 ou 20.000 e así sucesivamente hasta que é imposible cadrar os orzamentos. Entonces, iso é un momento de traballalo negociando, traballando nos orzamentos e facéndoos cadrar e procurando subida en todo aquilo que é posible. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro do PP. Bueno, es curioso, miren, nosotros tenemos una moción para que ustedes sigan apoyando una comisión de fiestas que realmente hace un trabajo encomiable
con unos recursos cada vez más escasos y sobre todo de forma a las que ustedes ayudan de forma, pues yo creo que entiendo que discriminatoria, cuando realmente pasamos, como bien dice el portavoz, casi una situación igualitaria, que es lo que describíamos nosotros, a una totalmente desigualitaria. Hemos pedido en varias ocasiones que nos dijeran los importes y las facturas de las distintas fiestas y estamos esperando la respuesta. Espero que hoy nos digan aquí realmente lo que gastan. Sabemos lo que se gastan ustedes en la comisión en las fiestas del Carmen de los Pincheiros, que son los 35.000 euros, que es la ayuda directa que ustedes le dan, más las cosas que hacen a mayores. Lo que usted quiera, pues nos lo digan, no hay ningún problema. Y díganos ustedes lo que se gastan en hacer, ¿no? Realmente, díganoslo y nos especifique claramente. Y creo que realmente lo que no se puede es ser discriminatorio. Si ustedes hablan de equidad y realmente lo que son es discriminatorios, teniendo sobre todo en cuenta que realmente las cosas no son así. Y sobre todo que realmente, oye, las fiestas, el tercer fin de semana de agosto, el segundo fin de semana de agosto, el tercer domingo, depende cuándo acabe, en función del año, realmente es la época más costosa. Y realmente penalizamos a quien hace un trabajo, sobre todo de calle, más importante. Legal no es que usted tenga que supervisar, usted da una ayuda a quien quiera y no tiene ninguna legalidad. Nos dicen que tienen ustedes una obligación legal, no sé dónde está. Ética será que tendrán que hacer las cosas como ustedes quieran. Y nosotros lo único que queremos es que la gente de distintas entidades tenga un trato más o menos igualitario en función de la representatividad que tienen y del trabajo y la labor social que hacen. Por eso lo que pedimos es un incremento. Hablamos de 55.000, porque ellos nos dicen 55. Es más, ellos nos decían un importe superior a ese. Porque si quieren hacer unas fiestas que son buenas. Y miren, creo que es un insulto al trabajo que hacen esas personas todos los días de forma desinteresada, que son los que menos disfrutan de las fiestas, cuando usted casi da a entender que realmente solo fueron unas fiestas fabulosas cuando los organizaron ustedes directamente. Es lo que dijo antes, realmente, oye, está ahí grabada. A ver si me entiende. Entonces, oiga, que después quieran ustedes que pongan una cosa u otra es un tema que tendrán que negociar con ellos, pero tampoco lo que no podrán, pero lo que no pueden hacer tampoco es ponerle condicionantes a alguien que de su tiempo libre quiere libremente organizar y trabajar para algo en lo que cree y tiene fe, que es a lo mejor lo que a ustedes no les gusta. Y que miren, que forman parte de esa asociación personas que tienen una ideología, también hay personas que forman parte de la asociación que son simpatizantes del bloque, y de otras ideologías. Y yo no critico a nadie por las ideologías que tiene en donde estén, sino que creo que lo que hay es que ayudar por la labor que hacen. Son ustedes los que realmente creo que son curiosamente interesados cuando juzgan a la gente y a las asociaciones por las personas que lo constituyen, cuando realmente creo que hay que juzgarlos, cuando yo creo que lo que hay es que siempre felicitarlos y ayudarlos por el tiempo y el tiempo que emplean para el disfrute sobre todo de los demás. Pero bueno, oiga, díganos ustedes, hemos pasado de una situación igualitaria a discriminatoria. Si ustedes... esto es muy fácil. Traigan las facturas. ¿Por qué no nos las han dado? O sea, es muy sencillo todo. Es muy sencillo y realmente si sobran cosísticas. Y por cierto, y no quiero dejarlo pasar porque a lo mejor pues, se me olvida, no es nuestra intención cuando hacemos la moción discriminar ninguna entidad y asociación. Ninguna. No. Que nosotros nos reflejemos, hagamos mención a un caso particular no quiere decir que discriminemos a ninguna otra. Ustedes pueden decir lo que quieran, pero aquí no estamos haciendo eso. Señor concelleiro, vaya rematando. Ten agora a palabra o señor concelleiro de VIPS. Sí, gracias, alcalde. Nada, moi rápido. Si poñemos demagogia en Google, sale a intervención esta do señor Durán. A mí o que me resulta curioso é que usted veña aquí a traernos unha moción para decirnos que nós non apoiamos comisións de festas. Que encima é discriminatorio. Sí, usted acaba de decir. Mire, o curioso é que usted fale de discriminación cando, mire, a Comisión de Festas do Nazareno recibe menos que a dos Pincheiros. Pero recibe menos porque xa se lle ofreceu a dos Pincheiros facer o mesmo formato que co Nazareno. Que les organicen únicamente un día, o resto colaboren co Concello, o resto asuma o Concello. Pero non, aquí o que se pretende é de 100.000 euros que custan as festas, ti dame 70.000, sigue organizando un día e organiza os outros 3. Como vería usted eso? Usted igual o vería ben, pero nós non o vemos normal. Aquí deuselle ás dúas a mesma posibilidade, é dicir, un ano organizou o Concello en colaboración con eles. Se lle dixo, seguimos con este formato ou cambiámolo? O Nazareno dixo, nós estamos cómodos con este formato, nos dades 100.000 euros de axuda directa, nós organizamos o domingo, o resto o Concello. A outra comisión dixo, non, nós queremos que nos dede os cartos organizar nós. E nós o que dixemos é que non. Que se nós vamos a poñer o 70% do custe das festas organiza o Concello, eles colaboran, pero non quixeron ese formato, señor Durán. Entón non nos veña usted dicindo aquí que se discrimina a nadie. O sea,
si minte, usted xa minte de por sí, pero non sea tan mentireiro, home, non sea tan mentireiro. O sea, váyase cando se deixa aquí a portavocía municipal dentro dun ano e medio, polo menos váyase dicindo algunha verdade, home. Xa verá que lle deixa mellor sabor de boca. Pero mire, además voulle dar datos. Mire, a Comisión dos Pincheiros recibe 30.000 euros, recibe, sí, 35.000 euros, organiza 3 días, o Concello sigue organizando un, aparte do apoio logístico, que aquí parece que eso non costa cartos, porque ustedes parece que se lle olvida, que é normal, nunca gobernou, non sabe os custes que hai realmente de verdade, é o que ten a... Bueno, non iba a decir ignorancia, pero desconocimiento. Mira, o Nazareno recibe 10.000 euros, organiza o domingo, o resto organiza o Concello. O Castelo, a Comisión do Castelo, recibe 9.000, organiza 2 días, o Concello organiza un. É dicir, o Concello sempre ten un custe aparte da axuda directa que dá. Pero depois está a de Posmarcos, temos Santa Cruz, a de Posmarcos recibe aparte da axuda logística e do Concello 1.500 euros. Está Molde, está Santa Cruz, está a Ribeiriña. O ano pasado se lle deron tamén cartos. É dicir, é que usted nos veña aquí dicindo con esta moción que non apoiamos as comisións, que non apoia usted, que aquí pon subvencións nominativas destinadas a todas as comisións, pero a usted só lle preocupa unha. E xa sabemos por que lle preocupa. Non nos queira facer parvos. Entonces, o único que quero dicir é transmitir é que as comisións van seguir contando co apoio do Concello, fan unha labor moi boa, pero que non pode ser é que unha comisión en concreto, neste caso, queira ela xestionar os cartos do Concello. Eso non pode ser. É dicir, nós non temos problema en aumentarlle a cuantía. Ahora, eles serán colaboradores e o Concello organizador, se o Concello vai poñer a maior parte. Igual que fai o Nazareno, que non pasa nada. Home, pero nos veña aquí usted a decir que o que se fai é discriminatorio, porque, bueno, é que roza a demagogia, está claro que aprendeu usted ben nestes anos. Eso é verdade. Señora concelleira de Festexos. Bueno, eu penso que é unha irresponsabilidade pola súa parte facer a intervención que fixo antes, porque eso sí que é convertir isto nunha batalla política, e creo que é algo bastante negativo e nefasto para a pobra do Caramiñal. Eu creo que me fala vostede de que cometemos, de que tratamos mellor a unhas que a outras. Eu quero recordar que se lle dou 10.000 euros á Comisión do Nazareno para organizar un día e 35.000 euros á Comisión do Carmen dos Pincheiros. Xa non vou a nomear a do Carmen do Castelo, que leva bastante menos, vale? Que igual sí que serían os que máis terían que protestar, vale? Pero 35.000 euros leva a Comisión do Carmen dos Pincheiros para 3 días. Si dividimos 35.000 euros entre 3 días, dá 11.667 por día. E o Nazareno leva 10.000 por día. Co cal, discriminación, ¿dónde? ¿Dónde está a discriminación? Claro, evidentemente, nos gastamos máis porque organizamos 3 días do Nazareno. 3 días. E do Carmen dos Pincheiros organizamos un. Os custos non poden ser o mismo. Ou vostede pretende que gastemos o mesmo nun día que en 3? Non pode ser, non? O sea, por lógica e por responsabilidade. Pero mira, eu quero lle deixar claro unha cousa, tanto a vostede como aos que nos podan estar escoitando, porque as festas do Concello, nin o Carmen do Castelo, nin o Carmen dos Pincheiros, nin o Nazareno, nin Moldes, nin Santa Cruz, nin a Ribeiriña, nin a Merced, todas nas que axudamos o Concello, as festas non son patrimonio de ningún partido político, As festas son do pobo da Pobra do Caramiñal, vale? E o seu éxito depende do traballo en equipo de Concello e comisións, do diálogo entre as dúas partes, de responsabilidade e de colaboración. Esa colaboración tan importante entre a administración e a cidadanía. Convertelas nun campo de batalla como estades pretendendo, nun campo de batalla político, é un erro, e é un erro para todos, Eu creo que quedou clara que a colaboración do Concello sempre foi boa. No 2024 é un exemplo de que se poden traballar as dúas organizacións e que saliron ben por ese traballo entre Concello e entre comisións. Síguese con ese formato no Nazareno porque os pincheiros non queren que sexa así. Entonces, bueno, eu non sei cal é o problema, Ao mellor o problema, como xa dixen antes, é iso. E quero, antes de rematar, porque me van a
bueno, decir que non vamos a participar nese xogo de esa batalla que pretenden vostedes facer, pero sí tamén quero dicir algo antes de que me corte o alcalde que vai a facer Sí, vai seguramente. rematando. Pero quero dicir algo. A moción tamén establece prazos e condicións de pago, pasando por alto o papel tan importante como o da intervención municipal. O sea, aquí queremos decir con rotundidade que o Concello da Pobra do Canamiñal conta cun equipo de intervención que traballa con rigor, profesionalidade. Non pode ser o Partido Popular quen decide os prazos nin os procedementos administrativos, porque a legalidade non se vota nun pleno. Se en algún momento hubo algún atraso, que pode ser, habrá que preguntar. Este goberno está sempre disposto a dar explicacións, e as facturas cando queiras que damos e chas enseño, e son públicas, ademais. Pero o que non é aceptable é pasar por riba do traballo técnico sin fundamento ningún. Para rematar, xa remato. Conclusión, diálogo pero con límites claros. Este goberno aposta polas festas, este goberno vai a apoiar as comisións e este goberno defende a colaboración entre as dúas entidades. Entonces, nada, vou a votar en contra porque esta moción sí que é unha discriminación. Esta moción sí que é unha discriminación. Grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do BNG. Bueno, pois, señor Durán, é curioso, non? É curioso que vostede fixo toda unha súa primeira intervención, ou segunda, me parece que era xa, falando de unha comisión de festas en concreto e remata esa intervención dicindo que o Partido Popular o que quere é o mesmo trato para todas. Mire, repase logo o audio porque eu anoteino cando vostede o dixo. Entón, mire, se vostede escribe 1000 veces nunha pizarra, verdad, como nos facían facer en tempos que agardemos que non volvan, se vostede escribe 1000 veces nunha pizarra quero o mismo trato para todas as comisións de festas, ao millor acaba creendo. Agora, ca argumentación que vostede dou e co que escribe aquí non o cree ninguén. E logo, unha pequena paréntese que tampouco ven a conto para nada, non? Cando eu falei de persoas do Partido Popular na Comisión de Festas dos Pincheiros, evidentemente non falo de simpatizantes. Hombre, que me diga vostede que na Comisión de Festas do Carmen dos Pincheiros tamén hai simpatizantes do BNG, eu diríalle que é un dato estatístico. Se somos a terceira forza deste concello, supoño que haberá simpatizantes do BNG en moitos sitios. Eu falo non de simpatizantes, falo de destacados militantes e caras públicas do Partido Popular. A ver se nos aclaramos, verdad? E, curiosamente, coincide ca defensa a ultranza que veñen vostedes aquí a facer desa comisión de festas, que me parece moi ben, e moi lexítimo. Entón, señor Durán, o que é absolutamente discriminatorio é a súa postura. Vostede ven a disfrazar aquí de igualdade unha moción que que solo premia ou que solo quere favorecer a unha das 10 ou 12 ou as que sexan comisións de festas que hai neste concello. E por último, non quero rematar porque creo que non o dixen antes ou non incidín o suficiente. E isto para nós, desde logo, é algo que temos moi claro. Non quero rematar sin incidir en algo que xa dixeron os meus compañeros. Recoñecendo o labor que todo o mundo fai en asociacións, en entidades, etc., que é moi encomiable, uns máis que outros, no sentido de que me poden gustar máis unhas actividades, outras menos, estar máis de acordo, outras menos, recoñecendo todo eso, pois non é normal, sinceramente, non é normal que determinada comisión, porque aquí estamos falando de unha, que é da que vostedes falan, determinada comisión lle pareza pouco que lle dá o Concello, pero o que pretende é ti dame todo o que che pido, pero eu organizo e fago ao meu xeito. Señor Durán, recoñecerá que a administración pública ten unhas obrigas, verdad? Por exemplo, por poñerlle un caso, que non sei se é o caso do Carmen dos Pincheiros, e non me quero referir a él, pero por poñerlle un caso, a vostede que lle parecería se lle dá 55.000 euros a unha comisión ou a unha asociación e lle fai os cartaces en español, en castelán? Que lle parecería? A min pareceríame fatal, porque unha das obrigas das administracións públicas galegas é ter a súa, promocionar e facer os actos en galego. Bueno, pois por exemplo, por poñer un exemplo, e quen di eso pode dicir calquera cousa. Entón,
os cartos que se subvencionan tamén teñen que ir de acordo, porque son cartos públicos, a uns determinados parámetros. Aquí non se trata de que cada quen faga o que queira cos cartos, por certo, que son de todos e de todas. Esta é unha moción, xa o dixen antes, non, aparte de ser pouco seria, absolutamente falta de rigor, é unha moción absolutamente discriminatoria ou que favorece dun xeito máis que evidente a unha sola comisión de festas deste Concello. Por lo tanto, non a podemos apoiar. Gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobre. Nada, eu reafirmarme no que dixen na primeira intervención e, aínda que a outra podíamos vela con vos ollos, a pesar de todos os defectos que podía ter a das entidades sociais en xeral, esta non podemos ver con vos ollos de ninguna maneira, por lo que acaban de explicar todos os meus compañeros e compañeiras, e, polo tanto, non vamos a apoiar. Solo plantexei unha pregunta. Temos que subirlle tamén o 30% ao Carmen dos Pincheiros ou chegaría xa cos 55%? Sí. Gracias. Bueno, pois remata ahora o turno de intervencións o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, miren, primero, creo que la libertad de todo el mundo está en hacer lo que quiere, mientras no le falta respeto a nadie, sea un destacado o un humilde militante o lo que usted quiera. Pero usted calificar a una asociación porque haya gente significada de una manera determinada, creo que es algo sectario. Pero ustedes mismos. Yo nunca lo haré. A ver si me entiende. En cuanto a los plazos, yo respeto el trabajo de la intervención, pero que pongamos que tengan el dinero a tiempo todas las asociaciones para que realmente hagan los pagos que tienen que hacer, creo que es de justicia. No tienen que estar sufriendo porque no son capaces de pagar el compromiso que han adquirido. La realidad es que, mire, todo se ciñe a una cosa muy sencilla. Ustedes reparten el dinero como quieren y en función de cómo lo desean, quieren justificarlo. Mire, la verdad es que hemos pasado de una situación donde la asignación a nuestras dos fiestas de referencia, que es el Carmen de los Pincheiros y Nazareno, era casi igualitaria, como bien reconoció el portavoz de Nos Pobra, a una situación totalmente discriminatoria, donde lo que se refleja es que ustedes no respetan ni la igualdad ni la equidad. Porque si no, miren, estoy esperando que nos digan cuántos han gastado ustedes en las fiestas del Nazareno y cuántos han gastado en las fiestas del Carmen de los Pincheiros, con todo lo que ello conlleva, los añadidos, los imprevistos, que también supongo que los habrá, y toda esta historia. La única realidad es que, oiga, ustedes, porque las cosas no se hacen como ustedes quieren, pues penalizan o castigan. Porque miren, hemos pasado de una situación económica donde el coste del ayuntamiento es similar o igual para todos, o más o menos aproximado, a donde en el año pasado ustedes le han dado a una comisión de fiestas 35.000 y a la otra comisión de fiestas, solo de las facturas que nosotros hemos tenido acceso, cerca de 90.000. Fíjese que se han gastado ustedes solo en 25 minutos de una actividad lúdica en las fiestas del Nazareno 45.000 euros. Es falso, está aquí, oigan sus facturas. Está aquí en sus facturas. Está aquí en sus facturas. 25 minutos de actividades del Nazareno se han gastado ustedes 45.000, cuando 3 días del Carmen de los Pincheiros le han dado 35.000 para hacer todo. En 25 minutos de una actividad lúdica de Nazareno, realmente. Pero es que, bien, pero me parece... No, pero, ¿puedo hablar o establecemos... No, bueno, a ver, está no seu turno o concelleiro. O que pasa é que lle prego tamén que non dé a pé a que realmente, porque está a veces como preguntando, como esperando unha resposta, non? Entonces, evidentemente, está no seu turno, por favor, respeten o seu turno e remate. Primero, yo no estoy haciendo preguntas, solo estoy haciendo manifestaciones. Realmente nosotros lo que nos llama la atención y lo que criticamos es que ustedes, que hablan de equidad, de justicia y de igualdad, realmente hayan pasado de forma discriminatoria de asignar una parte más o menos igualitaria a las dos fiestas representativas. Mire usted, le vuelvo a decir, son 35.000 euros lo que le han dado al Carmen de los Pincheiros, ¿vale? ¿Puedo acabar? Señor alcalde. Yo, mire... A ver, bueno, está no seu turno concelleiro, por favor, do PP, deixalo rematar. Trato de escucharlos ustedes con atención. Y miren, en esta relación que tengo aquí, que no están todas, ya tienen ustedes 89.000 en el Carmen, en el Nazareno. Y le vuelvo a decir, Y, claro, pues es que eso no es igualitario
ni justo ni igualdad. Ah, bueno, pues entonces, pero entonces Bueno, a ver, bueno, pero bien, usted tampoco tiene la palabra. Bien, pero bueno, pero usted vale, ¿qué está haciendo ahora usted? ¿No está interviniendo? Bueno, pues calle usted también. Bueno, pues predique con el ejemplo. Calle usted también. Vale. Vale, no, bueno. Vale. A ver, señor concelleiro, por favor, remate. No, yo lo que quiero dejar Máis constancia... concelleiros, por favor, déixenos rematar. Yo lo que es dejar constancia, porque realmente, fuera de lo que ustedes nos dicen, la realidad es que, oiga, se han gastado ustedes 3 veces más, al menos, en el Nazareno, sin tener todas las facturas que hemos pedido y a la que nos dan acceso. Y vuelvo a decir, hay una sola actividad de 25 minutos que se han gastado ustedes 45.000, que no se han gastado, ha costado 45.000 euros contra los 35.000 euros de tal. Y que lo que queda en evidencia realmente es que ustedes, porque las cosas no se hacen como ustedes quieren, penalizan o castigan a determinadas asociaciones y entidades de nuestro municipio, independientemente de su disfunción o su simpatía política o no política. Y queremos que lo que hay que volver es que, independientemente de quien organice las fiestas, oiga, a un sistema más o menos igualitario y equidad. Y realmente, si eso les parece mal, pues lo siento, pero realmente es la justificación de su forma de hacer las cosas. Los datos están ahí, nosotros, oiga, solo queremos que realmente le incrementen ustedes la partida presupuestaria y que le den el dinero con la premura suficiente para que puedan hacer cargo con tranquilidad a sus gastos. Bueno, Mira, moitas gracias. Perdón. No. Perdón. Bueno, Yo por alusión de una pregunta que él hizo. Patricia, él preguntó, bueno, despois, pero por alusiones bueno, a que él nos preguntó, nos pidió las facturas y que nos pidió que les contestáramos y que dijo que no le contestáramos. Bueno, perdona un a momento, ver, Manolo, tú me preguntaste el importe Patricia, y contestamos, pero tú no viniste ese día. A ver, señora concelleira, por favor, despois en todo caso falades con él, unha vez terminado o pleno. De todas formas, sí que me gustaría que este tipo de intervencións, claro, deixase para o final, intervencións que ademais teñen unha polo menos dubidosa veracidade e non dan a oportunidade de contestar ou de respostar neste caso a señora concellera que leva en concreto festexos. Non me parece un arma que... No. Ahora vamos a deixalo, tampouco deixen intervir a eles. Despois podedes discutir ou finalizar o pleno, vale? Vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Pois queda rechazada a moción por 7 votos en contra e 5 a favor. Vamos a pasar agora ao punto número 9 da orde do día, moción do Grupo Municipal do PP en relación ao Museo Valle Inclán. Ten a palabra o señor concelleiro ou concelleira. Concelleiro, que vai do PP. Bueno, nas pasadas semanas se celebrou, se conmemorou o 50 aniversario de la declaración de la Torre de Bermúdez como monumento BIC, una edificación adquirida y reconstruida en su totalidad siendo alcalde don Segundo Durán, que realmente donde se abrió lo que hoy es un emblemático museo dedicado a la figura de don Ramón María de Valle Inclán y que realmente es quizás uno de los emblemas más importantes culturales de nuestro municipio. Por eso, ante las dificultades que está atravesando tanto lo que es el edificio como la gestión del mismo, lo que solicitamos es que se realice algún tipo de programación, de algún tipo de acto incluso conmemorativo y realmente donde se reconozca, donde se vea toda su trayectoria en estos últimos 50 años, para ensalzar lo que es el edificio y la actividad que hacen, realizar las actuaciones necesarias que realmente el edificio requiere para asegurar su mejor mantenimiento y conservación y dotar del personal necesario para el uso del mismo, ya que a veces ocurren disfunciones que no debían ocurrir en un museo de esta entidad y sobre todo de su importancia. Gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro de VIPS. Sí, antes de nada, simplemente comentar que a xente que nos está vendo ten que entender que é difícil. Aquí, en principio, se establecen diálogos, se intercambian ideas e diferentes posturas, pero é complicado
ter un diálogo co señor Durán cando el trae o seu argumentario, da igual o dato que lle des, el soltou tranquilamente, é dicir, o que lle escribe ChatGPT, entonces pois el soltou, e da igual o dato que lle des, que el, aínda que sea mentira, e yo estés dicindo, el vai non soltar igual. Entón é complicado. Hasta me dan ganas de non intervir, pero vou non facer porque a miña obriga. Respecto desta moción, hai que reconocer que está moi ben redactada, teño que reconocer que Antonio, o director do museo, ten moi boa pluma, aínda que firme usted, señor Durán, a moción. Pero mire, simplemente depois hai aclarará... Oye, los insultos, madre mía. Depois... A ver, por favor. Depois hai... Bueno, por favor, non oín, pero rogo o respeto, que ten que saber no sitio, no lugar no que está, señora concelleira. Bueno, pois parece que non o sabe. Parece que non o sabe. Bueno, vale, non ten a palabra. Non ten, vale, pois non, en este caso ten a palabra o señor Eloi, que está no seu turno de palabra. Non se preocupen, que a min ver a señora Montimuña enfadada a min encántame, así que non se preocupen, que non hai ningún problema, sabe? Respecto da moción, simplemente comentar respecto dos puntos que ustedes piden, hai algún curioso. En canto aos eventos, eu voulle deixar a palabra a miña compañera Patricia. En canto a actuacións de manter e conservar, fanse diferentes actuacións para manter e conservar, incluso para ampliar, como ben se fixo co que era o auditorio. E despois hai unha curiosa, que é dotar de máis persoal suficiente, estable, que garante tal. Esta é super curiosa, este punto, porque machaconamente o PP nos bota en cara o gasto en persoal e agora nos di que aumentemos. É dicir, cal é o problema que hai aquí? O problema é que según o PP temos moito gasto de persoal, ou o PP dalle igual onde se gasta o persoal sempre cando sea un servicio que eles lle gusten. É dicir, aquí que depende do gasto se o servicio de museo como nos gusta, aí dá igual incrementalo, pero noutros non dá igual. É dicir, é que ustedes son unha contradición constante. Bueno, aparte de mentir, que xa o dixen ao principio, que ademais dalles igual. Está claro que xa o estableceron como estrategia política. Eu espero que o futuro candidato pois non veña con esas ideas, porque creo que non lle van a funcionar. E nada, simplemente neste primeiro turno comentar que a moción moi ben redactada, pero bueno, vou votar en contra dos acordos porque non teñen sentido. Gracias. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSOE. Bueno, vamos a facer borrón e conta nova porque é moi difícil, é moi difícil debatir con mentiras e con insultos aquí. A verdade é que dá ganas de non intervir e calar a boca. En primeiro lugar, vamos á moción que estades presentando. En primeiro lugar, decir que eu comparto parte da preocupación que expresa a moción, vale, porque ninguén deste goberno pois está satisfeito co tempo que o museo estivo pechado en determinados momentos, non? Pero tamén quero dicir algo importante, porque hai explicacións, hai contextos e hai límites legais que non se poden ignorar, e isto é o que falta nesta moción, un pouco de rigor e honestidade na análise da realidade, non? O Partido Popular propón reforzar as actividades vinculadas a Valle Inclán, especialmente con motivo do 50 aniversario do museo. Bueno, isto xa se está facendo, non só ademais no 50 aniversario, que se farán cousas, acaba de empezar o ano, sino que todos os anos estamos facendo, non? Desde a Concellería de Cultura, trabállase de maneira continuada na posta en valor da figura de Valle Inclán, no noso Concello, con programación cultural estable, con actividades educativas, con difusión do legado literario, con colaboración con entidades culturais. Porque Valle Inclán non aparece na axenda cultural da Pobra só cando convén politicamente, sino que aparece pois de continuado, non? E é unha prioridade todo o ano. A moción fala da necesidade de melloras e actuacións no museo. E aquí queremos tamén pararnos un pouco. Fixéronse actuacións nesta mesma legislatura e tamén na anterior. Mellorouse a instalación na medida das posibilidades do noso Concello. Que se pode facer máis? Bueno, pois claro, por suposto que sí. Pero hai algo que a moción esquece deliberadamente mencionar. Que curioso. É unha pena que a Xunta de Galicia pois non valore este museo, non como se merece, porque estamos falando dun museo único con probablemente os fondos máis importantes de Europa sobre Valle Inclán. E, sin embargo, os grandes investimentos culturais da Xunta de Galicia en relación a Valle Inclán, para onde van?
sempre para o outro lado da ría. Que curioso, non? E que nos veñan a decir a nós, pero que a Xunta non lle digan nada. Ademais, eu creo que o que deberíamos de estar reclamando todos xuntos, non? Mais apoio da Xunta de Galicia a un patrimonio cultural que é de Galicia enteira, non é só da Pobra, isto tiña que ser recoñecido a nivel autonómico e tamén a nivel estatal. O Partido Popular tamén propón reforzar o persoal do museo e aquí tamén vamos a pararnos, porque, claro, logo nos din que facemos ilegalidades, pero agora nos están un pouco pedindo que cometamos unha. Eu non vos entendo, porque a lei non nos permite contratar máis persoal municipal como propón esta moción. O sea, nos teríamos que saltar a lei. Entonces, a verdad, aí non vos entendo moito. Entre o museo conta actualmente con un director e unha administrativa, e entre ambos están garantindo a apertura da instalación dentro das súas posibilidades legais e laborais. Hubo momentos, como no mes de decembro, no que foi imposible cubrir determinados horarios? Pois sí, e bueno, aquí vos fago unha pregunta. Queren vostedes que pasemos por riba dos dereitos dos traballadores? Porque, claro, isto é importante tamén dicilo, porque isto, abrir, non cerrar eses días puntuais, pois implicaría ignorar descansos, vacacións e, bueno, e todo o que a normativa laboral nos pide, non? Entón, resulta curioso que o mesmo grupo político que tantas veces critica que este Concello gasta demasiado en persoal, agora veña a pedir máis contratacións, así tamén libremente, como o 30%, como 55.000 euros, así como todo, como piden vostedes, que non hai quen vos entenda, a verdad? Porque logo, cando se trae algo para mellorar, votades en contra. Entón, é moi complicado seguirvos. O museo, como proxecto do Concello, vale, nós temos o museo como proxecto do Concello. Este goberno entende o Museo Valle Inclán como un proxecto estratégico e do Concello, e o vimos demostrando este último tempo. Non sei como vou de tempo, ti párame. Vai rematando, eu sí. sigo despois, pero 20 segundos. Pero non o vamos a utilizar como un instrumento tamén de confrontación política. Vamos a traballar cada día, como levamos facendo, para mellorar a súa programación, a súa conservación e a súa proxección. Pero vámolo a facer con responsabilidade, con realismo e con respeto á legalidade. E iso estuvose demostrando durante todos estes anos, porque hubo un cambio moi grande no museo e creo que se estuvo vendo. Deixo máis para a segunda. Gracias. Señora concelleira portavoz de Nos Pobra. Bueno, pouco que decir. Agora menciono o compañeiro e a compañeira sobre o tema de persoal. Se está falado claramente. O das instalacións tamén eu tamén tiña pasado a dicilo. A verdade é que xa solicitamos varias subvencións para poder facer fronte a algunhas necesidades que ten, sobre todo de conservación das tallas externas que ten a Torre de Bermúdez, que se deterioran co tempo. E, bueno, pois a verdade é que nunca conseguimos, e lembro que a veces pasou por diante algunha instalación que, estando no Concello, a xente nin coñece que existe nese Concello, e aquí que temos unha que é BIC, que é singular, que é de gran importancia, pois non recibimos as axudas que se precisaría. Mais ben, esta moción pensaría en ese apartado en dirixilo non como moción, pero podían facer algo para que desde a Xunta nos dera un convenio para arrensar a Torre. Nos encantados, por suposto que sí, como fan con moitísimos outros lugares e con elementos patrimoniais de bastante menor importancia que do que estamos a falar. E en canto de programar un evento cultural, pois, bueno, que vou decir, aquí temos a concelleira, aquí temos un director do museo, temos xente de sobra que saben que é necesario programar algún tipo de actividade polo 50 aniversario, unha moción un pouco, bueno, sin demasiado sentido. Nos vamos a votar en contra. Gracias. Señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, a ver, por onde empiezo. Miren, creo que lo legal es tener, si hay un edificio que tiene que tener un horario de apertura, tenerlo abierto. Y lo legal es tenerlo con el personal. Y si el personal tiene sus incidencias, que las tendrá, como en otros departamentos de nuestro municipio, pues tendrán que tener ustedes la suficiente, como tendrán la flexibilidad para hacer lo que tienen que hacer.
porque si quiere hablar de legalidad, yo no le estoy diciendo a nadie que tenga que trabajar fuera de su horario, ni fuera de ni haciendo lo que no tiene que hacer, pero un museo tiene que estar abierto cuando tiene que estar abierto. Que haya estado cerrado en Navidades, pues oiga, en una época realmente con afluencia turística no deja mucho que decir de realmente la concejalía que tiene que realmente cumplir con su obligación de mantenerlo abierto. Tiene que tener las cosas y las herramientas y los instrumentos necesarios para hacerlo. Lo que pedimos es que se hagan, no digo que no se hagan ustedes actividades en el museo, lo que le decimos es que hagan uno específico para rememorar los 50 años de la declaración de Monumento Vic y que hagan ustedes su obligación de mantener un edificio y dotarlo de personal. Porque miren, pidan ustedes las subvenciones, pero cuando las piden y se las concedan, también utilícenlas y gástanlas, porque si no es difícil que se las vuelvan a dar. Y eso es lo que tienen que hacer. Y cumplir la ley, porque la ley de museos también los obliga, me supongo, que entre otras cosas a tener dotado de personal que tienen que tener. Pero bueno, ustedes mismos, si quieren, nos dicen que van a hacer todo lo que van a hacer, pero van a votar en contra, como en todo lo que proponemos siempre tachándonos de eso. Bueno, y por cierto, y antes de que se me escape, mire, yo creo que no insulto a nadie, pero no insulto ni falto el respeto nunca a nadie. Entonces creo que no deben ustedes decir siempre que mentimos y que faltamos el respeto, porque no es cierto. Nada más, porque ahí... Bueno, por favor, cíñase a la moción que está en este momento defendiendo. Alcalde, me parece, yo no, con todo el respeto del mundo, decir, oiga, no tengo ningún problema porque me ciño, porque ellos nos han acusado hace un momento de mentir. Bueno, pero ese tema, por favor, no vamos a entrar otra vez en este tema porque si no, no salimos de aquí. Se ciñe, por favor, a la moción que está defendiendo. Nos pueden acusar de mentir en el turno anterior y yo tengo que callarme. No sé, bueno, pues después en el turno anterior, si se refiere... No, ustedes... no en la moción anterior, en el turno anterior de palabra. Perdón, estoy en la misma moción. En donde nos pensé que se estaba refiriendo a la moción anterior. Sí, y es más, y si queremos ceñirnos siempre al motivo de las mociones, que me parece correcto, aplíqueselo usted a todo el mundo. Y de la misma manera. Me parece que en ese aspecto estoy siendo bastante equitativo, vamos. ¿Remató? Bueno, pues señor concelleiro de VIPS. Bien, nada, simplemente comentar. Respecto del personal, como dijo mi compañera, o museo está dotado de certo persoal, pero é verdad que a veces, incluso cando reorganizas os días e as vacacións o que ten dereito persoal, pode haber momentos puntuais, porque ao mellor un día, por unha circunstancia, un dos traballadores pues, este de vacacións, o outro sí que este operativo, pero ao mellor lle surja calquer percance e non tes marxen, digamos, a poder ese día cubrir, porque non estamos falando de algo prolongado no tempo, que ao mellor sí que o podes plantear. Entonces, eso por unha parte. Respecto dos actos, xa a miña compañeira xa dixo que se están programando, entonces nese aspecto non hai ningún tipo de problema. E depois, respecto deste último que usted comentou, señor Durán, eu nunca me sentín que me faltaran ustedes ao respecto. É dicir, ustedes, de logo, nunca me faltan. É dicir, ahora, que os seus argumentos son mentiras, sí, pero decir que os argumentos o que ustedes minten é faltar ao respecto, teñen ustedes a piel demasiado fina. Permítame que yo diga. Pero bueno, creo que entra dentro do debate decir que ustedes... Bueno, señor concelleiro, por favor. Sí, gracias, señor alcalde. Que ustedes minten en cierto argumentario. Estamos discutiendo una moción concreta, no vamos a entrar en esas dinámicas. En principio, pues nada máis. Señora concelleira de Cultura. Bueno, pois vamos a rematar dicíndoche que, bueno, eu creo que este goberno veuse claramente que aposta polo Museo Valle Inclán, que este goberno traballa todo o ano pola figura de Valle Inclán e que este goberno fixo actuacións e seguirá desfacendo. Bueno, se algunha vez se perde algunha subvención, que pode ser, é porque tamén parece que a Xunta de Galicia fai o posible para que as perdamos, Si, non te rías, porque é verdad, porque aí atrás nos dou un plazo de 40 días para licitar a obra do polígono e cumplir.
O sea que, bueno, aí tamén entraríamos nun gran debate de como nos exige a Xunta de Galicia levar a cabo as subvencións que nos dá. O sea que, bueno, daría para outra moción, ao mellor. Podémola preparar e podémola debatir no seguinte pleno. E mira, si necesitamos que a Xunta de Galicia sea un pouco máis equitativa, porque eu llevo a decir, solamente en actividades culturais de Valle Inclán. Solamente en actividades. Sabe canto lle dá a Xunta de Galicia? Que isto tamén quero que o escoiten os veciños e as veciñas. Sabes cantos cartos lle dá a Xunta de Galicia aos do outro lado da ría? 120.000 euros. 120.000 euros para esa gran semana de Valle Inclán que teñen. Sabes canto lle dá a Pobra? Por un mes de actividades e de xornadas de Valle Inclán? 12.000 euros. Esa é a xusticia coa que nos trata a Xunta de Galicia e o seu partido. En particular, entón, se tanto lle preocupa Valle Inclán, pois vayamos un pouco xuntos da man a loitar por a figura que representa Valle Inclán para a Pobra do Caramiñal. O sea que nós sí vamos a defender ao Museo de Valle Inclán, pero tamén vamos a decir que non a mocións que ignoran a realidade legal e económica do noso Concello, porque queredes deixar todo momento as mocións bonitas, personal, actividades, pero logo non queredes oír a realidade da administración e que non é tan fácil cubrir os postos que deberíamos de cubrir, ou vostede pensa que nos gusta a nós ter o museo cerrado 1 ou 2 días. Pensa que nos gusta? É que, bueno, só faltaba eso. Entonces eso, vamos a decir non á utilización política da cultura, que é o que estades facendo con esta moción, non a propostas que non teñen en conta as competencias de outras administracións, porque se realmente queremos defender o museo, fagámolo con rigor, con lealdade institucional e reclamando tamén á Xunta de Galicia o que lle corresponde, porque o Museo Valle Inclán non é só da Pobra, non é patrimonio cultural de toda Galicia, nada máis. Gracias. Señora concellera do BNG, nos Pobra, pois Pepe, remata o turno. Me lo vuelvo a reiterar, yo no le voy a pedir nunca a nadie que cometa una ilegalidad económica ni laboral. No sé por qué siempre está diciendo lo mismo, pero son ustedes los que tienen que hacer que las cosas funcionen, que para eso gobiernan. Ya, por eso el museo estuvo cerrado, porque oye, en otras épocas, fíjese, hasta mi compañera que está aquí al lado, ¿sabe? Lo abrió. Es decir, que no era su función y que tampoco le voy a decir a usted que tenga que hacerlo, porque legalmente no tiene que hacerlo, pero realmente es la obligación de tener que las cosas abiertas. Y a veces hay que hacer un sacrificio. Señora concellera, por favor, no entre en esa... No digo que sea una obligación, y pero por favor. es una actitud que es distinto, nada más. Y realmente le digo, me alegro que ustedes vayan a hacer algo, me alegro que lo conserven, me alegraré también que las tres subvenciones que le hicieron el 21, creo que el 22 y el 20, me parece que al final no fueron, que le concedieron para hacer mejoras en el museo y mantenimiento y no las ejecutaron y hubo que devolverlas. Y después, claro, la culpa es de que los demás no... Es decir, y no les dio tiempo en 3 años a hacerla. Realmente es curioso, es decir, lo suyo es un poco curioso, es decir, no son capaces de hacerlo y la culpa es de los demás. Esto es como todo. Miren, nosotros, esto no es una moción igual que las anteriores, ni política, ni interesada, ni ideológica, es una realidad, no, mire, es una realidad de nuestro ayuntamiento, nada más. Solo hacemos mención a cosas que ocurren. Si yo entiendo que no les guste, porque gobiernan y realmente entiendo las dificultades y todo, y la problemática. Pero, oiga, son ustedes los que tienen que hacer que las cosas funcionen. Son ustedes los que tienen que hacer que el museo esté conservado adecuadamente, conseguir subvenciones y gestionarlas. Son ustedes los que tienen que dotarlo del personal necesario para funcionar y tratar de cubrir las eventualidades cuando ocurran. Son ustedes los que tienen que ponerlo en valor. Y, oiga, ya tenían que haber hecho ustedes algún acto conmemorando los 50 años. Cuando fue sí, oiga, claro que sí. Mire, aún estamos esperando que hagan ustedes el acto de conmemoración de los 200 años de la unificación de Caramiñal y de Castelo, que ocurrió hace 3. Y estamos esperando que ustedes, que son los que gobiernan, lo hagan. Que creo que es bueno, sería bueno y bonito que lo hubieran hecho. Pero claro, como lo propone el Partido Popular, votamos que no y después, claro, ya no lo hacemos, que es lo que hay. Pues nada, oiga, ustedes hagan lo que quieran, que para eso gobiernan. Nuestra función es decir las cosas que vemos y tratar de hacérselo ver a ustedes para que corrijan lo que puedan y, sobre todo, mejorar aquellas cosas que son importantes de nuestro municipio, como es el caso del Museo Valle Inclán, que para nosotros es algo muy importante, que se empezó casi de cero, gracias a la generosidad de una familia, y que, oiga, ver que realmente no están las cosas funcionando como se debe, pues es lo que tratamos de corregir.
aunque esto le parezca mal. Bueno, vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Pois queda rechazada a moción por 7 votos en contra e 5 a favor. Pasamos agora ao punto último, punto 10, da orde do día. Bueno, da orde do día non, da adopción de acordos. Moción do Grupo Municipal do BNG relativa á implantación do Regulamento de Control da Pesca da UE e a súa afectación á frota artesanal galega. Ten a palabra a señora concelleira do BNG. Gracias, señor alcalde. Bueno, vostedes saben que é unha moción ampla que, bueno, pensamos que está suficientemente explicada e, polo tanto, non vou entrar en todos os detalles, sobre todo para tratar de resumir, non? E precisamente nese sentido o que quero empezar dicindo é que existe un regulamento da Unión Europea que se aprobou no ano 2023 e que vai afectando progresivamente a distintas flotas. Primeiro empezou cas frotas de 18 metros de eslora e máis. Agora, o 10 de xaneiro deste mesmo mes, aplica xa unhas determinadas medidas para a frota de 12 e máis metros de eslora e no 2030 farao coa frota de 9 metros e menos de eslora, non? Claro, situémonos 9 metros e menos de eslora é prácticamente o 90% da frota artesanal galega. Estamos a falar mesmo dos barcos que se dedican a marisqueo a frote ou dos que van ás nécoras ou de calquera dos barcos pequenos que podemos ver pola ría. Ben, pois das medidas que entraron en vigor este mesmo mes, o 10 de xaneiro, xa no seu momento, cando foi a aprobación no 2023, o sector fixo mobilizacións continuadas durante un tempo e seguiu traballando nas institucións para ver de cambiar este regulamento e aínda non foi quen. Agora, decía que as medidas que entraron en vigor o 10 de xaneiro, se lle impón unha serie de obrigas que literalmente o sector e a frota, insisto, de 12 máis metros, di que son imposíveis de cumplir. E por citar un exemplo, que todos nos vamos a dar conta, non nos é un tema alleo, é a obriga de notificar as capturas, a obriga de entrar a porto a obriga de notificar a entrada a porto con 4 horas de antelación. O Ministerio intentaba reducila a 2,5, pero tampouco o fixo. Bueno, eso significa que, por exemplo, un mariñeiro que invirte, un buque destos pequenos de 12 metros, que invirte, un par de horas en ir á súa faena diaria, pois logo ten que agardar 4 ou 2,5, se finalmente se aplica o do Ministerio, para entrar en porto, non? Ou cuestións como, por exemplo, pesar un por un todos os peixes cando nun buque, sobre todo en condicións meteorolóxicas que non son sempre tranquilas, pois en un buque non existen e é dificultoso ter sistemas de pesaxe exactos. Bueno, pois por poñer algún exemplo. Por lo tanto, e xa concluindo entre os acordos, nós sempre pedimos, dende o BNG, desde o primeiro momento, desde o ano 2023, pedímolo na Unión Europea, a través da nosa eurodiputada, pedímolo en Madrid, pedímolo tamén no Parlamento Galego en moitas ocasións. Por certo, pedímolo en moitas ocasións no Parlamento Galego e foi apoiado unanimemente, cando menos en 5 ocasións distintas, apoiado, insisto, polo Partido Socialista e polo Partido Popular. E sempre pedimos que, por un lado, se exclúa a frota artesanal galega. Hai que saber que a frota artesanal é a de 12 metros de eslora para baixo e, a partir de aí para arriba, xa se denomina frota pesqueira industrial. Entón, nós sempre pedimos que había que excluir a frota artesanal, en este caso galega, evidentemente, pero a frota artesanal no seu conxunto, deste regulamento. Porque, como di o sector, entendemos que hai obrigas que lles son imposíveis de cumplir. E quero aquí aclarar unha cousa. O sector, en este caso da frota artesanal, nunca se negou a
que lle fixesen controis, a que lle fixesen inspeccións, a cumprir vedas, a respetar as cotas que teñen establecidas. Nunca se negou a eso. O que se están negando, e remato xa, señor alcalde, o que se están negando é a que se lle impoñan unha serie de obrigas que están pensadas para unha frota que non é artesanal. Pois ben, nós o que pedimos aquí é que se inste ao Goberno do Estado a que negocie ca Comisión Europea a reversión e a modificación deste regulamento nun sentido claro, que se exclúa a frota artesanal destas obrigas en concreto e mentras non se consigue en esa negociación a exclusión desta frota de todas estas obrigas bastante inviáveis, pois propoñemos aí unha serie de cuestións que entendemos que se deberían levar a cabo mentras tanto, como, por exemplo, dictar xa unha moratoria pois da entrada en vigor do regulamento. E isto é o que lles propoñemos. Aquí sí, aquí falamos de equidade, pero de equidade da de verdad, falamos de proporcionalidade e falamos tamén de que as institucións, sobre todo a europea, debería xa a estas alturas, o Estado español leva 40 anos dentro da Unión Europea, debería xa a estas alturas coñecer cales son as características da frota artesanal galega, cales son as condicións climatolóxicas que normalmente padecemos aquí e, polo tanto, estas normas deberían facerse, non deberían ser uniformizadoras para todos os sitios igual, porque aquí temos unhas características particulares. E iso é, insisto, creemos que tratar a frota de xeito equitativo e de xeito proporcional. Mais nada de momento. Gracias. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Sí, nada, simplemente comentar que vou votar a favor. Soe? Bueno, pois eu tamén vou a votar a favor, porque, bueno, a pesca artesanal é economía para nós, é emprego, é cultura e tamén é identidade e bueno, creemos que o novo regulamento europeo de control da pesca nace con un obxectivo claro que é garantir a sustentabilidade dos recursos mariños, loitar contra a pesca ilegal e asegurar a igualdade de condicións entre todas as flotas. Pero, bueno, tamén é certo que a aplicación do regulamento pois pode xerar dificultades específicas para a frota artesanal galega e isto pois é algo que hai que recoñecer, non? Non é razoable aplicar os mesmos requisitos á frota industrial que á flota artesanal. Entón, bueno, eu recoñezo que a moción do BNG recolle unha preocupación real do sector pesqueiro e tamén das cofradías, e iso é un paso na boa dirección, pero tamén debemos facer algúns matices, non? Porque eu creo que hai que traballar con responsabilidade compartida entre Europa, Estado e Xunta. Esta moción sinala a Unión Europea como responsable principal das dificultades da frota artesanal, pero, bueno, eu creo que aquí hai competencias repartidas entre a Unión Europea, como xa dixen, Estado Español e Xunta de Galicia. E a Xunta de Galicia ten unha responsabilidade fundamental na defensa da frota artesanal, que non todo creo que se resolva en Bruselas ou en Madrid. Tamén hai que apoiar a frota artesanal desde aquí, con medidas concretas, non? Bueno, a conclusión do meu partido aquí, en Pobra, como eu vou votar a favor, eu comparto a preocupación pola frota artesanal e tamén comparto a necesidade de adaptar a aplicación do regulamento europeo. E o meu voto por todo eso, pois, vai a ser a favor. Gracias, señor concelleiro nos Pobra. Ben, nós tamén vamos a votar a favor. Entendemos que unha realidade tan específica como é a flota artesanal non pode ser regulada da mesma maneira que o resto e estamos moi de acordo en, eu diría que na totalidade dos puntos, especialmente pois o mellor no último, pero, bueno, con todos, non? Somos coñecedores, temos coñecemento dos problemas derivados da aplicación do regulamento unha flota das características da artesanal galega, de todos, como funciona un barco desas características, pois parece que desde Europa moitas veces ou o descoñecen ou o obvian, non? Entonces é algo que levamos escoitado desde fai moito tempo, as queixas do sector, de que dende a Unión Europea non lle chegan máis que regulamentacións que lle obrigan a investimentos, que lle limitan a capacidade de acción, etc. Bueno, vai sendo hora de que se pense un pouco neles e non solamente nos grandes barcos que, bueno, explotan recursos a outro nivel moi diferente do que fai a flota artesanal galega, sendo conscientes de que é necesario regular a explotación dos nosos recursos, facelos sostibles para que
bueno, pois, en xeracións vindeiras sigan dispoñendo do mesmo que disfrutamos nos ata agora. Gracias. Señor Concellero do PP. Nada, nosotros también vamos a votar a favor. Entendemos que la idiosincrasia de nuestra flota artesanal realmente no está bien contemplada en lo que es el reglamento, por eso se hicieron en su momento enmiendas y alegaciones al mismo, pero aún así creemos que hay que seguir insistiendo todos juntos en que se cambie y sobre todo se modifique y se adapte a las circunstancias reales de nuestro sistema extractivo, contemplando y sobre todo tratando de garantizar la supervivencia de la especie, que son dos temas que son importantes pero que no deben ser excluyentes uno del otro. Por eso entendemos que realmente hay que seguir insistiendo para que reconozcan la peculiaridad nuestra de Galicia y sobre todo la importancia de la pesca artesanal y la problemática que puede llevar a aplicar distintos criterios que casi serían imposibles de ejecutar en su mayoría. Gracias. Señora Concelleira do BNG. Sí, brevemente, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, quero agradecer o voto favorable de todos os grupos políticos, especialmente o do Partido Popular e o do Partido Socialista, porque non é esta a postura que veñen mantendo outros niveis, non? E, polo tanto, quero tamén facer este recoñecemento porque vivimos en unha localidade de mar donde aínda nos quedan, verdad, despois de todo o que leva subido, aínda nos queda frota artesanal e entendemos todos e cada un dos que estamos aquí, entendemos efectivamente os problemas aos que se pode enfrentar esta xente, mas as sancións correspondentes que lle aplicarían de non cumprir esas normativas que eles mesmos consideran absolutamente inviáveis. Por lo tanto, agradezo especialmente o apoio do Partido Popular e do Partido Socialista. E simplemente incidir en unha cuestión, non? Decía o portavoz do grupo de Nos Pobra que na Unión Europea ou descoñecen ou obvian a nosa realidade, a nosa, en concreto, a realidade galega, do sector pesqueiro galego. Bueno, pois, sinceramente, nós estamos convencidos de que nin a descoñecen, nin a obvian. O problema que temos ca Unión Europea desde hai moitos anos e en moitos ámbitos, non só no pesqueiro, é que fan normativas uniformizadoras absolutamente para os 27 países membros sin ter en conta, efectivamente, as especificidades de cada lugar. E ese é o problema gravísimo que ten a nosa frota galega. E, señora Concellera do PSOE, é verdad que, basicamente, a moción vai dirixida ao que ven de implantar a Unión Europea, pero nós non obviamos a responsabilidade da Xunta de Galiza. Se vostede, repasa, é verdad que xa non fixen fincapé no tema, pero como a vamos a obviar? A Xunta de Galiza ten unhas competencias determinadas exclusivas en augas interiores, é dicir, nas rías, e, polo tanto, nós entendemos que a Xunta ten moito máis que decir do que dixo a toda agora sobre o tema e, polo tanto, que o debera decir e poñer en valor tamén dentro da Unión Europea. Insisto, agradecerles a todos o seu voto favorable e isto significa, efectivamente, que entendemos unha realidade e que pulamos para que tamén se recoñeza esa singularidade en outras institucións. Mais nada. Pois se non hai máis intervencións, procedemos á votación. Votos a favor da moción? Pois queda aprobada por unanimidade. Pasamos entón á parte 2, que é control de órganos de goberno, que ten un único punto, que é rogos e preguntas. Non sei se tendes algún rogo ou algunha pregunta. Bueno, pois, se non hai... Eu teño un robo. Podo ter un robo? Sí, claro. Porque antes non yo poden explicar, pero é verdad que o Partido Popular preguntou polos gastos das festas en varios plenos, vale, e se deron aquí, eu creo que Manolo non estabas, por eso igual... porque eu creo que yo contestei ademais a Bea, por eso igual non che consta, pero non te preocupes que cando queiras eu volvo a traer o que gastamos. Bueno, pois damos por rematada entonces esta sesión plenaria. Moitas grazas.